Bueno, moi bo día, damos comenzo a sesión plenaria, excusando as dúas Saras. A Sara do Goberno, pois, quería desde aquí enviarlle moitos folgos, que espero que pronto este con nós, está prácticamente recuperada e tuvo, como sabedes, uns meses de baixa médica que todavía sigue e se lle complicou unha cousa, outra, a veces un empeza un proceso e non se acaba nunca, non? E eu, pois, quero aproveitar este comenzo do pleno para darlle todos os ánimos. É unha concelleira fundamental no goberno que leva moitos anos traballando sin descanso coa cultura e coa política social e botámola moito de menos, esa é a realidade. E a Sara do BNG hoxe non vai a vir, non? Moi ben. Bueno, pois vamos a comenzar entonces a sesión. Bos días a todos e abrimos a convocatoria deste mes de abril. E o primeiro punto é a aprobación da ata da sesión anterior. Algúna intervención? Votámola por unanimidade. Votos a favor? Queda aprobada por unanimidade. O seguinte punto é a dación de conta do peche e liquidación do orzamento 2025. O terceiro punto é o expediente de recoñecemento extraxudicial de crédito, o primeiro do ano 26, que foi a comisión informativa. Sí, someteuse a ditamen da Comisión Informativa de Facenda. En uns intres vendrá a interventora, que aproveitarei, supoño que xa coñecen, pero para presentala oficialmente, pero que, bueno, pois non foi convocada, parece ser que foi un erro, e chamámola para que se sumase, porque ademais, bueno, pois é un pleno con este asunto económico tan necesario que este. Así que voulle dar a palabra ahora a Feli, que é a concelleira de Facenda. Grazas, alcaldesa, bo día a todos e a todas. Bueno, hoxe traemos a este pleno a aprobación da relación de facturas correspondente ao expediente de recoñecemento extraxudicial de créditos por un importe que ascende a 1.781.309,80 euros. Miren, eu vou a ser moi clara desde o inicio. Este expediente non é unha rareza, é un exercicio de responsabilidade. Como é sabido por todos os membros desta corporación, estamos ante obrigas pendentes de aplicar o orzamento, pero nas que consta acreditada a efectiva prestación dos servizos, a execución das obras e o suministro dos bens. Todos estes gastos foron debidamente conformados polos responsables dos órganos xestores, tanto dende o punto de vista técnico como desde o punto de vista económico. O que facemos hoxe aquí é o que debe facer calquer administración seria. Recoñecer e pagar servizos que se prestaron á veciñanza. Este expediente conta con informes e propostas da Consellería de Economía e Facenda, así como o informe de intervención municipal, no que se analizan tanto o procedemento como a legislación aplicable. É importante explícalo con claridade. No informe de intervención sinálase cuestións relativas á tramitación administrativa e as que tomamos moi en serio. Pero miren, que non se confunda ninguén. Non se cuestiona, nin un só servicio prestado, nin a súa utilidade pública. Falamos de facturas de electricidade, de mantemento, de servicios, de actividades, mantemento, volvo a repetir, deportivos, en definitiva, servicios esenciais para o funcionamento do Concello e para a vida dos nosos veciños e das nosas veciñas. Miren, ademais, o propio informe indica que este expediente non supón incremento do gasto computable no exercicio. Tamén compre lembrar que, conforme ao artigo 60.2 do Real Decreto 500 de 1990, corresponde ao Pleno o recoñecemento extraxudicial de créditos e, segundo o artigo 217.2, tamén é competencia deste órgano resolver os reparos formulados pola intervención. Miren, fronte a esta realidade hai dúas formas de actuar. Ou ben facer demagoxia e intentar sacar rédito político, como seguramente fará hoxe aquí a oposición, ou ben o que estamos
a facer o que estamos facendo aquí hoxe, afrontar, traer o expediente a pleno e poñer a solución. Este goberno escolle a segunda, como sempre, poñer as solucións. Porque, mire, aquí nos agocha a realidade. Asumimos as responsabilidades e damos solución ás necesidades do día a día do Concello de Mos. Traballando sempre dando rigor e dando responsabilidade. E seguiremos así, por suposto. Seguiremos traballando por unha mellor planificación da contratación, pola reducción do uso indebido do contrato menor, e o maior control e organización interna, como xa llo explicamos a todos vostedes na comisión. E o que imos a facer sempre é responder os proveedores que cumpriron con o noso Concello. Facémolo, ademais, con responsabilidade económica. Este expediente ten cobertura nos créditos do orzamento en vigor e non compromete a estabilidade financiera. Quixera aclarar que o recoñecemento que traemos hoxe ascende, como xa antes dixen, a 1.781.309,80 euros. Pero, desa cantidade, 524.683,16 euros corresponden a facturas do ano 2025 que foron registradas no ano 2026. Saben o que iso significa? Que non se poden pagar, non se poderían pagar no 25. Por iso, a obriga de traelas hoxe a pleno. E, ademais, 253.040,49 euros corresponden ás liquidacións do oral. Tamén quero dicir algo moi importante, porque aquí falamos con datos e non con opinións. Hai unha liquidación, que logo presentará a alcaldesa, que manexa unha situación económica saneada e sólida, e vostedes o saben. Falamos de estabilidade orzamentaria positiva, resultado orzamentario axustado, tamén positivo, e seguimos a falar dunhas boas contas. Tamén o nivel de endeudamento está moi baixo, como vostedes sabes, un 13,51%, e rematamos cun remanente positivo de tesorería de 553.305,38 euros. Mire, isto cun elemento que non é menor: xestión, cumprimento e mantemento da presión social, sen incrementos. Perdón, rematou o seu tempo, me cedín un pouco, o sea que os demais tendrán tamén ese tempo a maiores. Gracias, Feli. Despois ten outra quenda, túa intervención do Partido Socialista. Vale, bos días, gracias a todos e todas. Bueno, non está ainda a María del Carmen, pero queríamos comezar dándolle a interventora, dándolle a benvida como nova interventora, e dándolle as gracias, pois, como recién chegada a todo o Departamento de Intervención para traballar en este expediente. E afondando no expediente que nos traen hoxe a pleno, pois, como ben dixo a conselleira delegada, nada máis e nada menos que un recoñecemento... Alejandro, perdona un segundo, que pasou algo aquí co cronómetro. Vale. No, pero te lo pongo aquí, te aviso si quieres. Vale, non te preocupes, sí. Vale, pois nada máis e nada menos que 1.781.309,80 euros en recoñecemento de facturas impagadas do 25 e do 24 tamén, que non o dixo. Xa que non contaban con crédito suficiente para pagar estas facturas. Isto non é como venden vostedes na prensa unha xestión eficaz de parte do Goberno do Concello de Mos. É unha xestión moi deficiente. Nos traen o pan de cada día. Nos traen o pan de cada día no Concello de Mos. A normalización dunha irregularidade moi grave. A decisión de que o Goberno en solitario vai a levantar un reparo técnico que ten un aviso claro de incumprimento legal. E sábeno. Non estamos a falar dun erro puntual. Estamos ante un sistema de xestión que funciona ao marxe da lei. No propio informe o deixa ben claro. Tráense facturas derivadas de gastos realizados sin crédito suficiente, sen procedemento de contratación, sen unha xustificación, en definitiva, prescindindo absolutamente de todos os trámites legais obligatorios. E isto non é unha interpretación política do Partido Socialista. Isto o di intervención.
encargado do control interno da xestión económica, financeira e orzamentaria. Fálanse de aspectos extremadamente graves. Omisións totais de procedimento, contratos sin licitación, sen publicidade, sen control previo. É dicir, o marxe da lei de contratos do sector público, algo que teñen que ter presente a hora de contratar e de facer os servicios do Concello de Mos. Ademais, fálase de algo moi grave, fraccionamento indebido de contratos para evitar procedementos legais, usos abusivos de contratos menores en servicios estruturais prestados a longo prazo, sen contrato. O propio informe nos di que as facturas son en moitas ocasións o único documento que acredita que o gasto existe. Ese é o único documento que hai para justificar ese gasto. Nos di que o Partido Socialista xa sabemos o que pasa neste Concello. Primeiro se gasta e despois xa veremos como facer. E cal é a solución? Cal chega a solución? Pois cando hai que resolver esta situación, pois veña un reconocemento extrajudicial. Pero saben vostedes que supón tamén estes recoñecementos para o Concello de Mos, esta forma de facer as cousas do Goberno de Mos? Pois máis cargo de traballo para os técnicos de intervención, xa que continuamente hai informes de técnicos con reparo, e isto lastra a intervención. Reparos que levantan en solitario, de forma recorrente, e isto é unha señal de alerta. E a isto lle podemos sumar que nas comisións informativas a concelleira delegada non ten información sobre os determinados gastos. Sabe que isto é moi grave, porque é unha clara falta de transparencia. É algo que hai que correxir. E a concelleira tamén lle queremos decir, porque xa leva 3 anos, sabemos que ela decía que iba a ter conta do departamento, e a día de hoxe segue sen controlar as contas do Concello de Mos, señora Rodríguez. Por todo isto vamos a votar en contra, porque non vamos a apoiar levantar este reparo. Entendemos que gobernar é xestionar conforme a lei. Gracias, Alejandro. Gustavo? Ben, bo día a todas e todos. Calquera persoa que non este informada e que a escoite parece que o fixeron maravilloso. O recoñecemento extrajudicial de crédito non é algo habitual, é unha figura extraordinaria como o marca a propia lei. Vostedes acaban de batir o seu propio récord, casi 1.800.000 euros de facturas guardadas no queixón, que vostede falou das facturas como se fora o trámite habitual. Non, facturas guardadas no queixón. Eu propóñolle que para o ano se den a vostedes mismos a medalla ao mérito empresarial do ben que están facendo. Ou valedores da Rosa, nómense a sí mismo valedores da Rosa, do ben que están facendo, porque calquera que escuita a vostede, a concelleira de Facenda, dirá que está todo fenomenal, pese a ter un informe de intervención demoledor. O informe de intervención emite un reparo suspensivo, o cal paraliza o procedimento porque incumple, según a propia interventora. Faltan os procedementos mínimos. Vostede acaba de presumir como se todo se fixera ben. Non. Todas as facturas que hai aquí, 1.800.000, non teñen ningún tipo de contrato. Non teñen contrato. Iso non é xestionar ben. É todo o contrario. Gastos de dubidosa utilidade, no punto 2 do informe de intervención. Paramos un segundo o tempo. Perdón, Gustavo. Vamos a dar a benvida a Carmen, que é a interventora que estaba no Concello de Mos. Gracias por acercarte, disculpa que non te convocaron, Carmen, e, bueno, xa coñeces a toda a corporación, pois esta parte está sentada o Goberno, está o voceiro do Grupo Popular e os demais membros do Goberno, e desta parte se senta o Grupo Socialista e o Grupo do BNG, e aquí pois é o teu sitio e Víctor ao meu lado, e nada, pois procedemos, estamos co recoñecemento extrajudicial. Benvida e moitas gracias por vir. Retomamos o debate, Gustavo. Benvida a interventora, espero que o disfrute. Ben, como decía, o informe fala de que todos os gastos están sin un procedimento correcto, sin contrato, fálase de posibles fraccionamentos de contrato. Na comisión
ensiñeille varios posibles fraccionamentos. A resposta foi a nada, pero é que o ano pasado, no informe anterior de outro interventor, de outra interventora, tamén poñía que había fraccionamentos de contrato. Non fixeron nada. O sea, o informe da intervención, pois, a grandes rasgos, respítese 4 interventores diferentes poñendo as mesmas cuestións. Falta de procedimento, falta de contratos, posibles fraccionamentos, gastos de dubidosa utilidade municipal, etc., etc. Por non falar de que hai que respetar aos funcionarios no seu traballo e respetar o que dicen nos seus informes e vostedes non o fan. Porque se 4 interventores e interventoras diferentes están dicindo as cousas e vostedes siguen as facendo mal, pois non respetan o traballo destes. Vostede decía que hai 2 formas de actuar, efectivamente, facelo ben ou facelo mal, e vostedes fano mal. Pero vamos a destacar algunhas facturas. Por certo, na Comisión de Facenda fixémoslle como 20 preguntas. Non contestou ningunha. Espero que algún día as conteste. Pero vamos a falar. Boa xestión. A vostedes parecelle boa xestión 300.000 euros en facturas da luz. Iso é boa xestión. Deixar de pagar a luz en xullo. Parecelle boa xestión. Cando no orzamento municipal hai 800.000 euros. O sea, un 35% do que tiñan orzamentado para a luz deixaron de pagar. Que ten que asumir o orzamento deste ano, que tamén é de 800.000 euros. Xa lle anuncio que por ano vai haber outro recoñecemento de facturas da luz, porque non chega o importe. Iso é xestionar bastante mal. Despois vamos con facturas en concreto, do ben que xestionan. Factura de 27.200 euros da Panorama City para a Festa da Rosa. A Festa da Rosa supoño que os pillou de sorpresa organizala, porque non hai ningún tipo de contrato para esta actuación. Tampouco para a Orquesta América, 8.400 euros. A festa de prefin de ano tamén os pillou de sorpresa, máis de 30.000 euros. Despois, 14.000 euros a unha empresa de marketing e levar as redes sociais, pese a que temos unha persoa dedicada a iso. 10.000 euros nun mural. E despois, a sección que máis lle gusta á alcaldesa, carpas e paparotas. 36.000 euros en carpas. A carpa da Festa da Rosa, 12.000 euros. Tamén lles pillou de sorpresa. Por iso non fixeron ningún tipo de contrato. Paparotas, esta é a que máis me gusta. 5.000 euros en pinchos aos funcionarios. Esta factura é un escándalo. É un escándalo, basicamente, porque no ano 23 foron 1.800 e no ano 22, 900. Como multiplican por 5? Cando os funcionarios son os mesmos. A que sí que quero unha explicación. 6.700 euros dun aperitivo da chegada á Volta a España, esa volta que non chegou. 6.700 euros en aperitivos. A vostedes iso parece unha forma de xestionar? 6.700 euros en aperitivos. E despois, cando o BNG trae emendas ao orzamento pedindo máis subvencións para os equipos deportivos, para as asociacións culturais, vostedes dicen que non dá para todos. Pero 6.700 euros en pinchos na chegada da volta, ao que faga falta. E despois, por suposto, temos a chegada da volta ciclista, que non iba a custar nada, según a alcaldesa, 17.500 euros. Dende logo, isto non é unha forma de xestionar, é todo o contrario. Evidentemente, con este descontrol absoluto, nós non lle vamos a votar a favor. Gracias, Gustavo. Ten a palabra a concelleira de Facenda. Vamos a ver. Mire, digo os dos grupos. Menos alarmismo e máis rigor. Señor Figueroa, as facturas 2024 foron recibidas ao final do 2025. Non transcribirse a información. E outra cousa, vamos a ver. Están enumerando facturas da relación, intentando poñer o foco na mala xestión. Iso é o que lle gustaría a vostedes que existise, verdad? Pero non é así. Non é así. Miren, o resultado acredita a responsabilidade e a transparencia deste goberno. Pero mire, señor Barcia, vostede falou da luz hoxe. Eu voulle poñer un exemplo claro ca luz. Vostede sabe que as facturas da luz non chegaban? Vostedes saben que tuvemos unha comunicación da compañía exixíndonos o pago cando estábamos reclamando as facturas? Vostede sabe que tuvemos que meter personalmente esta concelleira xunto co departamento, falou co gabinete xurídico da compañía eléctrica porque non lo reclamaban por vía judicial
e nós non tiñamos facturas. O ser así, nos presentaron todas as facturas xuntas, e colapsaron o servizo. Iso foi o que pasou, señor Barcia. Antes da demagoxia, información, por favor. E mire, o Goberno do Estado, se nos pagara o que debía de pagar do SAF, vostede sabe canto sería iso? O mismo que lle paga os vascos. Vostede diga, fala do Goberno do Estado, falo dos intereses de Mos. O Goberno do Estado está a pagar por los SAF un 50% aos vascos e a nós nos paga un 32%, un 18% menos. Cantos cartos virían para Mos? Falamos de ingresos. E a mellor ese remanente non era necesario. É o tema de non facer o decreto, de non facer ese decreto para utilizar o remanente positivo nestes gastos corrientes. Que me dicen diso? Iso é culpa de Pedro Sánchez, sí. Fixo anteriormente, guau, no. A vostede que veñen aquí a Perdone un defender a Pedro segundo, Sánchez, pare o tempo. Perdone, mire, eu lles vou a pedir un pouco de respeto, porque sempre pasa o mismo. Cando interven o goberno, a oposición se alporiza, se ríe, falan entre eles, interrumpen o debate. Cando interven a oposición, aquí hai un silencio sepulcral. Non llo vou a permitir. Non llo vou a permitir. Así que collan nota do que lle estou dicindo. Está intervindo Feli, manteñan silencio como mantivemos nós, por favor, Beatriz. Como mantivemos nós cando vostedes interviñeron. Isto é democracia, señores. Isto é democracia, señores. Acabamos de escoitar 2 discursos con total silencio e vostedes non son capaces de facer o mesmo. Isto é democracia, señores. E tomen nota que xa sei que o que lle decimos non lle gusta, pero lle decimos e teñen que escoitarnos. Sí, Beatriz, sí. Faga o favor de manter silencio. Segunda advertencia que lle fago. Segunda, faga o favor de manter silencio. Pois mire, si nos afecta o que o goberno estatal lle dá aos concellos e lle das comunidades. Si nos afecta, claro que nos afecta, por suposto. Porque, mire, este ano vamos a cobrar 245.000 euros máis do SAF, este ano, porque a Xunta aumentou a cuantía. E digo unha cousa, os concellos onde vostedes gobernan aplaudiron esa situación, porque están vivindo igual que nós. Mire, señores da oposición, aquí menos demagoxia, menos distorsionar a realidade. Mire, esta alcaldesa, este goberno, recoñecen cando hai que asumir responsabilidades, corrixen cando é necesario mellorar e actúa cando toca dar solucións. E as contas do 2025, a liquidación das contas do 2025, así o demostran. Mire, as decisións que hai que tomar teñen que ser con rigor, con responsabilidade e pensando, sempre nos intereses dos veciños. Moitas grazas. Gracias, Partido Socialista. Nada, como dixen antes, pois queríamos darlle a benvida a María del Carmen, a nova interventora, e agradecerlle que traballase con tanta premura en este expediente. E nada, respecto a Feli, pois, vexo que está moi centrada no seu papel de diputada, pero tense que centrar un pouco no papel de concelleira do Concello de Mos, señor Rodríguez, porque está un pouco, non sei, vostede di que o Goberno do Estado, cando houbo tantas transferencias do Goberno do Estado en materias de sociais á Xunta de Galicia e os gobernos autonómicos, por que non quere falar do Fondo de Cooperación da Xunta cos gobernos cos concellos que leva conxelado? Proteste iso, vostede como concelleira. Dígalle, señor Rueda, ten que aumentar o Fondo de Cooperación da Xunta, que está conxelado dende, non sei, dende que xa marchou Feijóo para lá, non sei que foi facer para lá, pero bueno. Seguindo co expediente, como dixemos antes, vostede está facendo unha cousa moi mala que falta de transparencia nas comisións, porque, como dixo o BNG, igual que a nos, non contesta nunca as preguntas.
lanza balóns fora nas comisións. A alcaldesa dice, non podemos falar de cousas técnicas no pleno. Como non vamos falar de cousas técnicas no pleno se nas comisións non nos contestan? Pois eu vou a volver a facer as preguntas, señora Rodríguez, porque, repítolle, leva 3 anos de concelleira de Facenda e non foi capaz de pôr orden. E iso é unha realidade. É unha realidade porque 1.700.000 parece unha boa xestión. Bueno, voulles tamén a detallar un pouco o que o Partido Socialista se detallou nas comisións e está sin contestar. En produtos de limpieza, higiene, roupas e suministros están a ser supervisadas adecuadamente estas facturas para garantir que se executan o procedimento de declaración como exige a lei, señor Rodríguez. Produtos farmacéuticos. A oficina del controlador sinalou repetidamente que esta farmacia para o pago de facturas. Está previsto algún cambio para que, polo menos, evitar o problema facilmente subsanable con esta farmacia? En Sogama. Desde cando se leva sin pagar o Sogama? Dende setembro. Dende setembro se leva sin pagar o servicio de basura. Outro exemplo de que non controlan os gastos no orzamento. Esperan algún tipo de subvención ou transferencia? Igual é iso, que esperan algún tipo de subvención da Xunta. Ou é que esta cantidade se vai a reducir no orzamento do 26? Porque teñen o mesmo orzamentado, que son 630.000 euros, o mesmo que do 25. As facturas de setembro a decembro do 24 do último trimestre de Servicio de Seguridade Laboral corresponden a unha revisión médica de empregados. Por que non incluíron na liquidación do 25? Gracias, Alejandro. Rematou o seu tempo. Gustavo. Ben, menos alarmismo. A min o que me alarma é que a vostedes lle dá igual o que ocurra. Nin siquiera unha mínima autocrítica. Vostede pensa que é normal que nun 1.800.000 euros de facturas sen contrato nin procedimento é unha forma habitual de traballar? Vostedes traballan así? Polo visto, sí. Pois iso non é unha boa xestión. E vostede casi presume do que están facendo, casi presume de vir aquí a pagar as facturas. Home, é que é o que lle corresponde. Entón, non deixa de sorprender esta actitude totalmente... xa non sei como definila, o sea, de pasotismo dunha mala xestión en xeral do goberno e presumen dela. Debe ser cos informes, todos os informes que hai, non desta interventora, de todos os interventores anteriores que sinalan todos estes males procedimentos, deben de estar equivocados, saben vostedes máis que os técnicos. E despois, información. É curioso que vostede veña ao pleno e, por exemplo, explicar o das facturas da luz, que non é creíble, eu digo eu, porque se mira cando se firman as facturas non corresponde co que dice vostede. Na comisión, este grupo fixolle 20 preguntas, contestou a unha das preguntas que lle fixemos. Dixo, comprometeuse a que no pleno ou nos días posteriores iba a respondelas. Seguimos sin sabelo. Facturas firmadas pola concelleira que non soubo explicar na comisión de que se trataban. En este pleno tampouco as explican. Pois explíqueme a factura de 6.700 euros de pinchos da Volta Ciclista. Como unha empresa que se dedica a cursos de educación fai unha factura de pinchos. Non a soubo explicar. Explícame hoxe aquí. Explíqueme hoxe aquí. Se cree que iso é boa xestión, pois así xestionan. Despois, siguen sen explicar como gastos da Festa da Rosa, gastos do Rondalla FES, etc., están sin contrato. Cando están no orzamento, supoño que a Festa da Rosa deste ano farán algún contrato. Ou tamén lles vai pillar de sorpresa a organización da Festa da Rosa. Despois, a concellera trata de desviar a atención. Moito falan de poñerse a camiseta de Mos, pero cando teñen que falar da súa xestión, a culpa é de Pedro Sánchez. Debeu de vir Pedro Sánchez a comer os pinchos aquí, entón por iso tuveron que gastar 7.000 euros en pinchos porque viña Pedro Sánchez. E mezclou todo, empezou a falar do SAF, e de que estamos encantados de que a Xunta houve que torcerlle o brazo porque a FEGAN foi a que tuvo que ir a reunirse coa Xunta para que aumentara, porque vostede, que é deputada no Parlamento de Galicia, cada vez que se presentaron iniciativas do BNG para subir o SAF, votou en contra, vostede saberá.
non recoñecen ningún tipo de responsabilidade de, polo menos, unha mala xestión. 1.800.000 euros de facturas no queixo non é unha boa xestión. En vez de facer propósito de emenda, aínda se presumen de ter moi boa xestión. Rematou o seu tempo. Tengo o turno a concelleira de Facenda, Feli. Grazas, alcaldesa. O que está claro que Pedro Sánchez ten dos grupos defensores semos. Mire, vostedes teñen toda a documentación. Miraron factura por factura. Teñen toda a documentación. E xa lle explicamos ben que os contratos estaban rematando, os plazos son os que son. Ou non lle expliquei na comisión. Mire, o que está claro é que vostedes faltan argumentos. Faltan argumentos. Eu só lle digo a cousa, que defendan a Mos de unha vez por todas. Mire, vostedes, donde gobernan, precisamente leron estes días os periódicos? Leron os periódicos vostedes? Porque moito protestar, moita crítica, moito protestar sobre a crítica, sobre a xestión, perdón, deste Concello. O xuicio fano. Pero a realidade é que ali onde vostedes gobernan, os resultados deixan moito que desexar. Vostedes saben como está o déficit dos concellos onde goberna. Mire, Santiago de Compostela. Santiago de Compostela. Aquí veñen todos. Cuntis, Cambados, A Caniza, Salceda, Bueu, Beirín, Ourense. Por non falar da Coruña. Por non falar da Coruña. Remate, perdón, manteña silencio. Casi 10 millóns de euros de déficit na Coruña. Pero bueno, seguro que vostedes van a decir, pero nos estamos en Mos. Toda razón, nos estamos en Mos. Vostedes gobernaron unha vez, e cando gobernaron, esta alcaldesa se topou con 5 millóns de euros no caixón en facturas. Mire, o que está claro é que parece que non lle gustan as nosas contas. Pero estas contas son as contas feitas desde a responsabilidade. E os datos son obxectivos e falan por sí mesmos. Non están suxetos a interpretacións subxectivas nin opinións. Estabilidade presupuestaria positiva, 333.000 euros. Resultado presupuestario positivo, 2.038.000 euros. Remanente de tesorería positivo, 556.000 euros. E o nivel de endevedamento máis baixo, 13,51 euros. Perdón, 13,51%. Miren, este remanente, xa yo dixen antes, podía destinarse a outras cousas. Remato. Son 3. Ah, vale. Perdón. Son 3. No. Este remanente positivo podría destinarse a pagar facturas, a cubrir as necesidades básicas do Concello. Falo de necesidades básicas, que es as facturas que vostedes miraron, así o demostran. Estes remanente positivo, falamos dese 1.050.000 euros do ano pasado, estes 556.000 euros deste ano, podrían destinarse a pagar esas facturas e por non ter decretado Pedro Sánchez temos que utilizado en pagar préstamo cando temos un préstamo tan baixo. Gracias. Quería aclararlle que a concelleira tomouse a primeira intervención como debate e a primeira intervención era a súa exposición. Despois iniciouse o debate, é dicir que en realidade ela tendría ahora 2 minutos para cerrar a maiores. Eso é así. Sí, é así. Pero non vamos a debatir sobre eso. A ver, vostede quere decir algo máis? Quere decir algo máis? Si quere decir algo máis, eu doulle a palabra. A ver, sí, quero decir, xa que me dá a oportunidade. Sí. Primeiro, o regulamento non é interpretable. A exposición inicial son 5 minutos porque establece o regulamento. O que teñen, os que expoñen é 2 minutos a máis de peche. Lle estou dicindo si quere intervir. Sí, quero intervir. Canto tempo me dá? Pois diga o que teña que decir, non hai problema, diga o que teña que decir. Ben, vamos a ver, vostede fala de transparencia e de que todo está... Home, vamos a ver, é que son os procedementos habituais, e que se ao pleno non nos levan as facturas, pois iso é habitual. Non presuman de cousas que son habitual. E pois siguen sin recoñecer ningún erro. Vostede fala de que cumplen todo. Bueno, pois incumple a regra de gasto por culpa de ter 1.800.000 euros de facturas. Isto é informe da liquidación de intervención. Teñen que aprobar un plan económico financiero.
Vostede lle parece que iso é boa xestión? O dicen os propios técnicos. Non presentou ningunha medida para corrixir os erros que veñen nos informes técnicos. Non nos explicou ningunha das facturas das que lle pedimos explicacións. Depois fala de outros concellos. Dice que na Coruña, unha cidade de 300.000 habitantes, ten unha débeda de 10 millóns de euros. Vai a barbaridade. Vai a barbaridade. E vostedes aumentaron a débeda a 14 millóns, quero recordarlo. 14 millóns. Entón, por favor, teñan un pouco de autocrítica e tomen medidas para corrixir a situación. Gracias, Gustavo. Alejandro, quere decir algo máis? Un par de cousiñas solamente. Pois queremos recordarlle o que lle preguntamos e decimos que non é transparencia. Non temos por que saber en todo o que veñen nas facturas con unha factura por que está justificada esa factura. O dino informe. E cando nos vamos ás comisións é precisamente para preguntarlle en que se gastan as cousas. Chámase comisións informativas por algo. E quero simplemente facerlle unha última pregunta, porque vostede está cansa de decir de que non hai facturas, Quero preguntarlle sí, teña outros anos de que decía que non había facturas pendentes de anos anteriores. Lle preguntábamos anos anteriores que non iban a vir. Vostede sabe a día de hoxe se quedan facturas pendentes de anos anteriores? Só quero que me pregunte, que me responda iso. Rematou entonces. Feli, quere contestar algunha cuestión? Simplemente decir que a Coruña non me expliquei ben, ou non entendi ben, señor Barcia. Non me expliquei ben, vale, pois explico yo agora, señor Barcia. Mire, a Coruña non é débeda, son facturas pendentes de pago. 10 millóns de euros. 10 millóns de euros. E, señor Figueroa, mire, eu dixenlle que a factura, que eran do 24, e chegaron no 25, Está claro. Por supuesto, pode vir algunha factura do 25 e chegar a mediados do 26. Por supuesto que sí, claro que pode chegar, pero nos cos proveedores non estamos aí pendientes de que estén presentando todo o momento. Algúns proveedores a veces teñen algunha factura que pasa máis tarde. Lle dixen hai un momento que manteñan silencio cando interven o goberno. Non entenden o que lle estou dicindo? Non lle gusta, verdad? Os argumentos acabáronselle. Grazas, alcaldesa. Moitas gracias. Mire, por favor, por enésima vez, manteñan silencio. Aquí é onde se ve realmente o respeto. O respeto... Pero como? Vostede de verdade que é incansable. Non se cala nin debaixo da auga. Manteña silencio e se vostede quere ser a voceira do seu grupo ten que propoñelo. Eu non teño ningún problema. Ahora, falar por detrás mentras os demais están intervindo non se pode. Miren, o que traemos hoxe aquí pois é efectivamente algo habitual de todos os gobernos municipais. Non é nada excepcional. Vostedes levan moitos anos na oposición en Mos e por eso non recordan pois que son prácticas habituais. E quería decirlle, señor Gustavo Barcia do BNG, que dice que batemos o noso propio récord. O seu ainda non chegamos a batelo, porque cando vostedes gobernaron en Mos, efectivamente desto hai 20 anos, vostedes chegaron a un recoñecemento extrajudicial de 3,5 millóns de euros. Saben o que significa eso? Fai 20 anos. Que era a mitad do orzamento municipal. O orzamento tiña sobre 7 ou 8 millóns de euros e estos señores, cando gobernaron, levaron a mitad do orzamento a recoñecemento extrajudicial. Deso non se acordan. E, efectivamente, están no lugar que Mos os puxo e donde van a seguir. E o que traemos hoxe aquí non é nada excepcional. É unha práctica habitual da vida municipal, por eso tamén aparece o recoñecemento que é a figura que trae o pleno. E por eso esta alcaldesa ven aquí a defender unhas contas que aprobamos, unhas contas que pechamos, unhas contas deste ano 26 as que hai que aprobar 1.700.000 euros en facturas. Pídolle silencio por enésima vez en facturas que son do gasto normal de un concello que non chega a ter crédito para todo. Levo escoitado durante as súas intervencións que si fraccionamentos, que sin contrato. Eu lles invito a que vayan á Fiscalía, como foron outras veces. Lles invito a que vayan, eu estou moi tranquila. Ahora ben, lles vou a facer unha advertencia. Como xa foron outras veces e lle arquivaron as súas denuncias, o que si tivo que pagar o Concello de Mos son as facturas para defenderse. Lle digo que as paguen vostedes, que é o que teñen que facer, porque efectivamente xogar con pólvora ajena é moi fácil, pero cando a un lle vai ao bolsillo que atenda as consecuencias. E, bueno, a mí me sorprende que se fale... mire, señora Beatriz,
non lle advirto máis veces se vai a marchar fora. Porque é moi incómodo estar intervindo escoitándoa por detrás. Están todos avisados de que non hai máis advertencias para esta señora. A concelleira de Facenda é unha gran concelleira que tamén é deputada. Bien, esta señora non ten por que coñecer todas as facturas que se aproban. Non ten por qué. Porque, efectivamente, no goberno, pois somos 10 personas. Cada un deles é responsable das súas facturas. Por eso, ela non ten que firmalas todas. Ela firma as de deportes. E as demais as firman cada un deles. E, efectivamente, no transcurso de un concello, de un ano inteiro, ela non ten por que coñecer todas as facturas. Non ten por qué. En todo caso, teño que coñecelas eu. Ela non. E eu quero felicitala. Felicitala polo que hoxe se trae aquí. Felicitala porque hoxe traemos unha liquidación maravillosa. Unha liquidación da que vostedes non falan. No, vostedes falan dos produtos farmacéuticos, dos produtos de limpeza, de 10.000 euros en un montante de 1.700.000, 10.000 euros de paparotas. Miren vostedes, son os únicos pagos de comidas que hai no orzamento municipal do ano 25. Manteña silencio, paréceme normal. Paréceme un concello austero, un goberno austero, un goberno que aprobou no ano pasado 14 millóns de euros de orzamento, máis 1.700.000 este ano, e que gaste en 2 pinchos 10.000 euros, me parece un goberno austero, sí. Que gaste en carpas 32.000 euros, me parece un goberno austero. E me parece moi pobre, teño que dicirlle os dous, me parece moi pobre, pois o debate que hoxe traemos aquí. Que quere que lle explique, que yo vou a explicar os gastos de 6.000 euros da Volta Ciclista, de esos pinchos que yo vou a explicar. Que quere que lle explique o que se gastou con motivo da chegada da Volta Ciclista, que yo vou a explicar. Yo vou a explicar todo o que apuntei aquí que vostede tiñan moita curiosidade por sabelo. Pero teño que decirlle que é lamentable a oposición que hai en Mos. É lamentable. E eu teño que facer autocrítica? Claro que sí. A mí me gustaría que o Concello de Mos tuvera 1 millón de euros máis e non nos ten. Por qué? Porque, entre outras cousas, levamos cos impostos conxelados 14 anos. Saben unha cousa? 14 anos sin tocar o lixo, 14 anos sin subir a rodaxe, 14 anos sin tocar o IBI, e que este 1.700.000 euros podían ter que pagalos os veciños do seu peto, que vostedes me convidaron moitas veces a eso. E non o fixemos nunca. Non o fixemos nunca. Vostede sabe perfectamente que solamente a recollida de lixo hoxe aprobamos en facturas do ano 25 con total tranquilidade e transparencia 1.700.000 euros que non foron aprobados e vou a decir por qué. Pero efectivamente solamente o buraco que lle provoca a recollida de lixo ás arcas públicas é 1,5 millón de euros. Si os veciños de Mos, como fixeron en Redondela, en un montón de concellos onde non goberna o Partido Popular, en Cangas, en Moaña, en moitos concellos que vostedes saben, lle repercutíramos en Tomiño, lle repercutíramos Sogama e a recollida de lixo no seu bolsillo, en lugar de pagar 82 euros, tendrían que pagar 240 cada vivienda. E hoxe non taríamos este recoñecemento, porque xa houberan pagado, pídolle silencio, señora do público, xa houberamos pagado estas facturas. Pero nós o que preferimos é pois facer un recoñecemento porque a lei o permite e agora explicamos e con tal transparencia, eso é o que nós pretendemos. E eu quixera apuntar por parte da oposición, pois de verdad, unha crítica, pois de verdad, unha exposición razonable que hoxe eu tuera que decir, bueno, pois a ver onde me meto. E a verdade é que eu podo decir que me gustaría ter 1 millón de euros máis nas arcas, sí, pero non o temos. Pero non por eso vamos a deixar de facer o que a xente nos pide. Mire, vostedes demostraron aquí en moitas ocasións como se alegran cando as cousas non van a ser como a alcaldesa quixera. Pero resulta que o tempo nos foi dando a razón e foron quedando fatal. Mire, o primeiro que teño que decir é que hoxe un día para falar de orzamento, de contas, de economía, de Facenda municipal. Vostedes levan na oposición 18 anos e nos levamos 18 anos aprobando orzamentos. Levamos 18 orzamentos aprobados en tempo e forma. Esa é a realidad. 18 orzamentos
que xunto coas inversións da Xunta de Galicia que vostedes critican no Parlamento, critican donde poden, pois levamos transformado o Mos. Vostedes non o queren ver, pero a xente o debe estar vendo porque eu levo gobernando 4 maiorías absolutas e vou intentar chegar á quinta. Vou non intentar. Mire, a realidade é que a débeda deste Concello está no 13%. Esa é a realidade. E vostedes deso non se alegran. Vostedes nin falaron hoxe deso. Un Concello que leve un 13% de débeda está obligado a facer unha operación de endeudamento. Está obligado. Porque a xente que quere servicios, a xente que quere son obras. E nós non podemos ter a xente esperando por obras prioritarias cando temos posibilidade. E o vamos a facer. O vamos a facer, sí. Vostedes, recórdolle que en máis dunha ocasión nos insinuaron cando chegan estes recoñecementos ou cando aprobamos os orzamentos que non damos chegado a todo e nos insinuou o señor do BNG en varias ocasións que actualizáramos o IBI. Sí, que fixéramos unha ponencia. Sí, están as actas aí. E nós non o fixemos. E levamos cos impostos conxelados 14 anos. É dicir, eu creo que algo de mérito ten Feli e ten todo o goberno de hoxe e os gobernos que me levan acompañado. Ten algo de mérito o decir que aprobamos no mes de decembro o orzamento máis alto da historia, que son 16 millóns de euros co seu voto en contra. E hoxe, pois podemos decir que temos un remanente de tesorería do ano 25 de medio millón de euros, casi 600.000 euros. Que temos un resultado orzamentario de máis de 2 millóns de euros. E que temos unha estabilidade presupostaria de máis 335.000 euros. Eso é xestión impecable deste goberno. A pesar de que vostedes votan en contra de todo, porque os 18 orzamentos que aprobamos foron cos seus votos en contra, todos e cada un. Todos en contra. Vostedes votan en contra de todo. E eu teño que recoñecer que hoxe me teño que lembrar cando digo que efectivamente si temos que pedir un préstamo con unha entidade bancaria, temos que facelo. Porque nós non podemos estar a esperar a darlle saneamento ás lagoas de Guizán, o saneamento de Erville, que nos quedan saneamentos por terminar, que temos os proxectos encamiñados, o da Nacional 550, o da Mieiro Longo, unha serie de saneamentos que están en aguas de Galicia e outros están esperando que o Concello os faga, como fixemos este ano, e que temos previsto en esta legislatura ter unha inversión en saneamentos de máis de 3,5 millóns de euros. Pois se temos que facer unha operación bancaria, a vamos a facer, porque é que estamos obligados con estas contas. Pero o señor do BNG, saben o que dixo, porque o teño aquí anotado que o saquei da acta. Por eso dígolles de novo que se alegran cando algo creen que non vai a estar ben. Estaban frotándose as mans para que non aprobásemos un orzamento. Zasca, aprobamos. Frotándose as mans o ano pasado a ver se non chegábamos a cerrar as contas. Zasca, aprobado. Frotándose as mans, dicindo aquí, o señor do BNG anuncia que vai a pedir un crédito de 1.200.000 euros para facer inversións cando aprobamos o orzamento. É unha mostra máis da propaganda que non ten consistencia ningunha, que se desminte por si mesmo porque non o van a poder pedir porque van a ter un remanente negativo. Zasca, remanente positivo. Zasca, vamos a pedir o préstamo. Que cara de tristeza lle queda, porque vostede antepón os seus intereses políticos, os deste Concello. Isto anunciouno vostede no mes de decembro. Dixo, orzamento construído de maneira ficticia. Que van a facer coas partidas que dependen do crédito? Pois vamos a pedir o crédito. Propaganda pura e dura, eso é vostede. Vostede é propaganda pura e dura. E se equivocou unha vez máis coas súas previsións. Aquí yo estou demostrando. Igual que o señor do Partido Socialista, pois tamén leva feito aquí unhas previsións do personal que lles vou a leer. O que falou do personal. Votamos en contra, votaron en contra dunha RPT, a oposición. Unha RPT que de novo aprobamos. Eu como alcaldesa levo aprobado 5 RPTs. 5. Bueno, pois lle vou a contar o que me dixo no discurso. Votaron a favor. Vale, bueno, pois, mire.
Eu, como son unha muller demócrata, vostedes me interrumpen constantemente, me fartan bastante, pero ainda así sigo aguantando. E entonces eu lles estou dando datos das súas actas que lles molestan. E lle vou a ler a súa intervención tamén, a da RPT, que coa intervención que lles vou a ler, calquera diría que votaron a favor. Pois votaron a favor, por suerte nos votaron a favor unha vez, pero levo aprobado 5 RPTs en estes 18 anos, é dicir, contas o día, orzamentos o día, inversións a tope, incluso o cadro de personal. Mire, vostede, pois dixo, cando aprobamos a RPT, que era falta de planificación de recursos humanos as que había neste Concello. Un Concello non elixido como destino pola mala publicidade que ten a hora de traballar, que solamente hai que ver e botar unha ollada aos funcionarios, que estamos ante un dos peores momentos que ten este Concello no que o persoal se refire. Mudar a situación do Concello, mudar a planificación, mudar a actitude de alcaldesa. O que ten que mudar é vostede, é o que ten que mudar. Mire, ao secretario, pois tuvo que cumplir coa súa obligación e marcharse para a súa plaza de Bueu. Hoxe temos unha secretaria. A interventora se tuvo que ir porque efectivamente faleceu ao seu marido e entrou nunha situación moi dura persoal e tuvo que quedarse solo con Vilanova. Hoxe temos unha nova interventora, a tesorera falleceu, hoxe temos unha nova tesorera e as baixas, que se recordará do que lle dixen das baixas, pois as baixas prácticamente o que temos é unha persona de baixa, pois porque está enferma dunha enfermidade dura, que é a señora do CDL, a orientadora Viri, e unha persona no plantel da policía, pois que se colleu unha baixa os 3 días de haberlle pedido que traballara presencialmente todos os días. Recordan esta conversación, verdad? Bueno, pois estos son os auguros do Partido Socialista e do BNG. Efectivamente, desexando que todo vaya mal, desexando que todo saia mal, e aquí estamos nós pois para darlle estos zascas que se merecen. Unha RPT e un gasto social que temos na partida de casi 3 millóns de euros que votaron en contra. Esta é a realidade que lles traio eu aquí. Están en contra de todo. E eu, no momento que se fala dun orzamento que ten que asumir 1.700.000 euros do ano pasado, pois despois de haberles escoitado todo o que dixeron, me van a escoitar a min. Votan en contra de todo. Mire, traemos un plan de eficiencia enerxética, traemos un plan innovador para poñer en marcha, en contra. O 360 que se está a construir en Puxeiros, en Pereiras, en Mos, en contra. En contra das carpas, en contra do Rondallas Fest, en contra da cultura, en contra da Rosa, votan en contra de todo, en contra da vivenda pública, tamén en San Eleuterio, que dixeron, faga o favor de calarse, faga o favor de calarse. A terceira advertencia se vai fora, a terceira advertencia se vai fora. Votan en... A terceira advertencia se vai fora. Votan en contra da vivenda pública en San Eleuterio. O señor Gustavo Barcia nos advertiu aquí que por que non se exploraban outros lugares. Vivenda pública 1, zasca, aí a teñen, non pensaban que fóramos capaces. Vivenda pública 2, aí a teñen. Compramos os terrenos, estamos na fase de compra e vostedes, ai non, porque non, en Puxeiros, en Sanguiñeda, nas Pozas. E eu lles dixen, señores, aquí o que temos é unha parcela que vamos a adquirir que é a continuidade da vivenda pública. A continuidade. 20 vivendas en marcha e 80 que veñen agora. E vostedes, o seu rollo, que é o que se dedican, o novo Puxeiros. Levamos humanizado todo Mos, por todas as parroquias, por todos os lugares emblemáticos. Miren e fagan memoria do que levamos investido. Vostedes en contra no Parlamento. San Mamede, humanización, en contra. A recuperación da casa consistorial no Parlamento, en contra. Chamando a atención a Rueda porque investimos fondos na casa rectoral. Porque invertimos fondos no San Mamede. Todo eso son eles. O San Miguel de Pereiras, eso non fixo falta ir ao Parlamento, eso foi aquí, directamente. O Mos humanizado é San Miguel de Pereiras, en contra. O BNG amenazándonos incluso con denunciarnos por investir nunha propiedade da Iglesia. Pero algo debeulles de sonar de que non van ben nese discurso, porque agora xa piden para Guizán. Recordan que se declare, vende interés. Entonces, isto é así, gobernamos con seriedade e oposición a bandazos. O plan de estradas. Pois vostedes aquí nos han criticado continuamente. Asfalto, e pichi, recordan? O plan de estradas. Saben o que lle preocupa a xente de Mos por encima de todas as cousas? O saneamento e as estradas, por encima de todas as cousas. E se queren tamén falamos de seguridade, dos GES.
recordan? Tamén votaron en contra dos GES. Votan en contra de todo, pero nós aquí seguimos, como lles decía, orgullosa do orzamento municipal, orgullosa da gestión impecable. En esta legislatura, non lle falo nas de atrás, co seu voto en contra, levamos investido máis de 3 millóns de euros cando termine a legislatura en saneamento. En asfaltos tenemos un plan de 1.750 euros. Ahora nos criticarán dentro duns meses, o pichi, veñen os chapapotes, as eleccións, o que se dedica a facer a alcaldesa. Pois sí, efectivamente, levamos investido en saneamento todos os anos o que é necesario. O San Miguel de Pereiras, que se iniciou 1,5 millón de euros, Leo, que temos que estar satisfeitos dese convenio coa Xunta de Galicia. A estrada de Pereiras a Tameiga, 1,5 millón de euros coa Deputación de Pontevedra. A estrada de Dornelas, provincial, 1,5 millón de euros coa Deputación de Pontevedra. O Porcelo, 800.000 euros. Todo isto son realidades coa Deputación de Pontevedra, que aí o está. O Parque da Pesqueira, 600.000 euros coa Deputación de Pontevedra. O Paseo do Louro, 400.000 euros coa Xunta de Galicia. A Igrexa de Sanguiñeda, Pepe, que che vai a tocar a ti en algún momento a crítica, tocou a Leo, e agora te tocará a ti en algún momento 1.300.000 euros coa Deputación de Pontevedra para mellorar toda a contorna. O Rebullón, que queren que lle diga do Rebullón? A piques de empezarse a obra de 11 millóns de euros do centro de intermedios e unha escola infantil que acabamos de iniciar o contrato para poñela en marcha en setembro. A Igrexa de Guizán, pois que estamos traballando para empezala, unha obra nas Angustias, melloras de señalización, 1.700.000 euros que anunciou para a peinadora Deputación e que temos que buscar os nosos fondos para facer o convenio e un largo etcétera que non lles vou a contar aquí a miña folla de ruta porque evidentemente o que teñen vostedes é que poñerse as pilas e ver todo o que estamos a facer. E imos a seguir. Efectivamente, íbamos a seguir transformando Mos e vostedes teñen que saber que este é un escaparate. O que facemos coa Rosa, o que facemos coas palilleiras, o que facemos coa feira de formación, o que facemos co 360, o que facemos coas rondallas, o que facemos coa volta ciclista. Sí, un escaparate para que a xente vexa como hai un goberno e unha alcaldesa pelexando para poñer a Mos no mapa, para darlle o mellor lugar e como hai unha oposición penosa, lamentable, que o único que están a buscar é o ridículo para tratar de machacar a xestión, a pesar de que por diante, pois a veces se poidan levar algo como a etapa da volta ciclista, ese día que lle roubaron os veciños e as veciñas de Mos e que ainda sacan peito, pois me parece bastante lamentable. Mire, todo o que lle dixen é xustamente o que non fan cando gobernan, como por exemplo o goberno de España, que leva con orzamentos prorrogados uns cuantos anos e que eso pois é bastante duro porque efectivamente pois o ano 2024 tivemos un orzamento con un remanente de 1 millón de euros e por culpa de Sánchez, e así hai que decir as cousas, non pudemos invertilo de novo en Mos. No 2025 temos un remanente de 600.000 euros e por culpa de Sánchez non o podemos invertir en Mos. E efectivamente, pois, aquí hai unha serie de facturas que vou a detallar. O primeiro que lle teño que decir, pois é que do ano 2025 hai exactamente 525.000 euros en facturas que teñan que ser aprobadas en este pleno. Por qué? Porque son facturas que os proveedores presentan no 26. Facturas do 25 que se presentan no 26. Ano cerrado e hai que pagalo. E non hai ningún problema. E despois hai do oral 253.000 euros que hai que pagar que en este exercicio e que non é unha invención de xestión mala ni malas praxis, é dicir, lles estou falando que de 1.700.000 euros, 778.000 son facturas que sí ou sí había que pagar por esta maneira. E agora vamos ao 1 millón de euros que tanto problema dá. Pois miren, o 1 millón de euros se vai a desglosar desta maneira. E facturas que teñen que ser pagadas porque é o día a día deste concello. O SAF, 230.000 euros. O Servicio de Axuda no Fogar. Fenosa, 275.000 euros. Sogama, 212.000 euros. A Faga, que son as actividades dos enfermos de Alzheimer, 18.000 euros. Facturas de contado de electricidade, 8.000 euros. Codisoil, o gasóleo da piscina, 12.000 euros. Maracai Ferretería, 14.000 euros. O Ferreiro, 10.000 euros. Técnicos que redactaron proxectos, 50.000 euros. Limpeza Irago, 7.000 euros e Galmaga, que son facturas da piscina, e isto fai un total de 850.000 euros de gasto necesario corrente de servicios básicos. Donde está o problema, polo que vexo no debate da oposición? Nas mezquindades, que vamos a dedicarlle tamén un minuto a elas. 261.000 euros.
Bien, de onde veñen estes 261.000 euros? Pois efectivamente de cousas que se aprobaron fora de tempo e que nos volveremos a facelo, pois seguramente, porque como lle digo, non ingresamos para pagar todo o que mos necesita, pero por eso non vamos nin a deixar de facer as cousas, nin a subir os impostos aos veciños. Os Rondallas Fest, que estamos tan orgullosos, hai que pagar 34.000 euros do Rondallas Fest, sí. O prefin de ano, que estamos tan orgullosos, hai que pagar 30.000 euros do prefin de ano, sí, e volverémolo a facer. O plan cultural, facturas pendentes que quedaron de 31.000 euros e as carpas. Aquí veñen as carpas. É lamentable, non? Que con todo o que estou contando eu aquí, se nos poñemos a pensar que dixo o BNG, pois donde máis énfasis facía era efectivamente nas carpas e nas paparotas, porque aquí o teño anotado. As carpas que son das palilleiras, que son dos bares de Mos, que son da Festa da Rosa, que son da Festa do Codillo. E efectivamente, pois suma 32.000 euros co Rondallas Fest e co prefin de ano. Bueno, pois eu que queren que lle diga? Pois que en un orzamento de 16 millóns de euros o Concello gaste en carpas 32.000 euros, dándolle resposta a asociacións culturais como Santa Eulalia e dándolle resposta ás propias festas, volverémolo a facer. E vostedes siguen votando en contra. Mire, gastamos en paparotas, como a vostede tanto lle gusta, e eu non teño problema en aceptar que gastamos 10.000 euros en pagar os pinchos dos funcionarios, sí, de Navidad, e gastamos... Qué mala educación tan grande, Dios mío, de verdad, de verdad, de verdad. Por favor, por favor. E gastamos 6.000 euros que lle vou a explicar claramente, porque vostedes non escoitan os veciños en esa cousa tan tremenda e tenebrosa que me vai a contar de Erville e desa factura. Bueno, pois mire, a Volta Ciclista, vostede foi un dos encargados, e moitos máis, de alegrarse de que Nidia ese día non tivera a foto. Así o dixo. E efectivamente non era a foto de Nidia, e que eu son a alcaldesa de Mos e represento o Concello de Mos, inda que a vostede lle moleste. Era a foto dos veciños. Era o día dos veciños, dos nenos, das nenas, siga dicindo que non, e siga mostrando o mellor de si mesmo que é ese día. Ese día donde efectivamente viñeron personas de moitos sitios movilizadas polo Partido Socialista, polo BNG, ese día donde as forzas de seguridade pois non fixeron o seu papel de blindar que chegara a volta. Ese día que efectivamente pois vemos como outros concellos donde gobernaba o BNG a volta pasou e non pasou nada. É dicir, o equipo israelita, para algúns concellos do BNG, onde pasaba, non pasaba nada, pero aquí sí. Pero a cuestión é que para nós era un día de festa, que vostedes lle roubaron a xente, e para nós é motivo de orgullo que a Volta Ciclista fora chegar a Mos por terceira vez. O Concello de Mos non lle pagou un euro a Unipublic, non lle pagou un euro a Volta Ciclista. O Concello de Mos o que fixo foi, durante o ano, aproveitarse de que a Volta chegaba e sacar o mellor de nós. Poñéramos no mapa por moitas cousas que o facemos todos os días, pola Volta tamén. Orgullosa que estou como alcaldesa de que se fale de Mos porque a Volta chegaba a Mos, que se fale de Erville porque a Volta chegaba a Erville. E esas facturas que hai que pagar son precisamente de 15 mallots que comprou o Concello, da publicidade que fixemos, de que fixemos coas palilleiras unha serie de actividades, de que presentamos a Volta Ciclista a bombo e platillo, sí, claro que sí, de que gastamos en sillas e todo o que foi a presentación, en facer coa hostelería unha campaña con manteles para os bares, e ese día que chegaba a volta, pois efectivamente, pasaban dúas cousas, que nos preparamos durante 8 meses, con actividades que en total suman pois 30.000 euros. Nos preparamos todos os meses e gastamos 30.000 euros, sí, para festas e cousas coa xente de Mos, cos bares, coas palilleiras, cos nenos, coas nenas, cos coles, e ese día, pois tiñamos previsto o gasto da Patrulla, un grupo musical que en Erville, no Centro Cultural de Erville, tiñamos previsto acabar a chegada que a xente viñera a Erville e fixéramos unha festa coa Patrulla e puxemos un porco espeto para que a xente degustase pois a gastronomía galega. Pois un ou dous os que sean, esa factura se lle pagou o Centro Cultural e Social de Erville e a Festa da Virxen das Neves de Erville, sí. E efectivamente, eles buscaron a maneira de poder cobrala xestionando cunha empresa. Sí, mire, vostede pode asustarse todo o que queira. Aquí está o fantasma do BNG e aquí está unha alcaldesa que lle fala, claro, que escoita os veciños. E os insultos aforros. Oiga, por favor,
Por favor. Repito, aquí está o fantasma do BNG. Sí, repito, lle chamo fantasma, como vostede me dixo un montón de cousas máis no seu debate de todos os días. Non o vou a retirar, non o vou a retirar. Aquí está a súa fantasmada de que, a ver, explíqueme que é unha empresa que xestiona cursos. Mire, eu como lle estou coa xente e escoito a xente, fixemos a mesa da Volta Ciclista, onde participaban os clubs deportivos, asociacións culturais, asociacións veciñais, o Centro Cultural de Erville, o Centro Celado, a Virxen das Neves de Erville, e entre todos diseñamos un ano de actividades que se están pagando en estas facturas. Mire vostede, esa é a fantasmada de que a xente da Virxe das Neves dixera, bueno, pois vamos a facer unha festa acorde a quen ven aquí, e pois acordamos de ter o porco espeto e de ter unhas bebidas para a xente que se acercase. E costou 6.000 euros, efectivamente. E ao final, pois, a xente que estábamos ali, vostede non, claro, vostede estaba en outros lugares, pero a xente que nos quedamos sin poder chegar á Volta Ciclista, pois todo o mundo baixou e estivemos consolando a xente de Erville, en primeiro lugar, porque estaban desconsolados, sí, desolados, sí, e aí estuven eu. Vostede siga dicindo que non, e eu lle sigo dicindo que sí, que foi unha pena. Foi unha pena para Mos ese día, foi unha pena para Mos para o deporte, foi unha pena para Mos para Erville. Sí, eso é o que eu penso. Vostede pensa outra cousa? Bueno, e a xente tendrá a súa opinión. Eu non quero que me dé a razón, nin tampouco lle vou a dar a vostede. Eu estou defendendo o que fixen como alcaldesa e as facturas son as que lle estou contando do porco espeto da xente de Erville, do Centro Cultural e de a Festa da Virxen das Neves, que buscaron a maneira de poder cobralo porque eles son unha entidade sin ánimo de lucro. E se algo non lle parece que este ben, váyase á Fiscalía e ali pois nos vemos as caras, como xa fixemos máis veces e ao final xa sabe cal foi. Quero engadir ademais que en estas contas tan boas que temos en este cadro, das que quero falar, que é a liquidación, que acabo de nomear, e repito e insisto, hai un resultado orzamentario de 2 millóns de euros, hai un remanente positivo de 556.000 e hai unha regla de gasto negativa de 235 que nos vai obligar a facer ese plan de axuste para poder facer a operación de préstamo. Estabilidade orzamentaria de 333.000 euros, máis 300.000 euros que non se contaron do SAF da Xunta de Galicia. Estamos en condicións de decirlle que temos capacidade financiera. Sí, e o demais é relato. Isto é ser responsables, dando servicios cos orzamentos municipais. De un ano enteiro que pasou e o que quedou sin pagar, que o vamos a pagar co orzamento do ano 26, porque temos crédito. E isto é a realidade, a liquidación e todo o desglose que lle estamos a facer. Isto é dar resposta, señores da oposición. Isto é resolver. E isto é o que queren os veciños. E vostedes sigan votando en contra de todo, sigan facendo as súas fantasmadas de exposición e eu, pois, lle seguirei contestando. E o tempo, pois, como fixo hasta ahora, vai poñendo a cada un no seu sitio, como se fixo hasta ahora. Así que vamos a aprobar esta relación de facturas por 1.700.000 euros que lle acabo de explicar, pois con detalle, todo o que puden, de onde veñen. Votos en contra. Pido a palabra por alusión. No, xa non hai máis alusións, ni máis palabras. Votos en contra. Partido Socialista, PNG. Votos a favor. Partido Popular, queda aprobado por maioría. E pasamos á moción do Partido Socialista, que foi a comisión informativa. Sí, sometemos aí tamén a comisión informativa de urbanismo. Pois ten a palabra Bruno. Grazas, moi bo día a todas e a todos. Paso a ler a nosa moción. A construción da actual autovía A55 provocou cambios nos camiños utilizados pola veciñanza no noso concello hai máis de 30 anos. Algúns destes camiños mantivéronse, como é o caso de Generoso Domínguez, en Tameiga, ou o paso inferior en Valteiro, en Petelos. Este último grazas a un movimento veciñal desta parroquia que conseguiu cambiar o proxecto e rexeitou un paso inferior estreito, como, por exemplo, o que se atopa en Rans, en Tameiga. Pero houve outros camiños que foron cortados e nunca se repararon, como é o caso do camiño do campo da Feira de Puxeiros, que unía esta zona verde coa zona do núcleo rural, denominado polo Pexón como Portela Norte, dirección ao Rebullón. Este camiño, que actualmente atópase desvirtuado pola falta de uso e por certos intentos de acaparamento, aínda segue presente entre a poboación local que recibiría como unha boa nova a súa recuperación.
Sendo o núcleo de Puxeiros un dos máis poboados e con maior movimento, sería moi beneficioso para a poboación o deseño e construción dun paso peonil que una ambas beiras da parroquia por medio dun paso máis amable que a actual ponte da Avenida do Rebullón, a cal xa non cumpre coa normativa actual nin coas mínimas medidas de seguridade para os e as usuarias. Xa son varias as veces que vemos veciñas camiñando pola estrada, non pola beira rúa, polo vértigo que lles dá pasar pola ponte da Avenida do Rebullón. Ou sufrir en días de mal tempo as molladuras dos charcos que se crean e ou a choiva batendo de lado. A construción desta ponte tamén aumentaría as posibilidades de paseo para a veciñanza, sumando as rutas de andainas actuais na parroquia de Tameiga este camiño que, ademais, é histórico. Xa existe un proxecto parecido dentro do Pexón que une ambas beiras das parroquias de Tameiga e Petelos. Trataríase de replicar este proxecto nesta ubicación. E tendo en conta estes motivos, propónse o Pleno do Concello de Mos o seguinte. E aquí vou engadir que agradecer as modificacións que se propuxeron en comisións polo BNG e polo PP, polo que o que se solicita non é o que ven escrito, senón o seguinte. Instar ao Concello de Mos a que modifique puntualmente o Pexón no anexo 4, Deseño de infraestructuras de comunicacións, incluindo esta proposta de paso peonil, e instar ao Ministerio de Transportes e Mobilidade Sostenible a que estude esta idea e que apoie económicamente a reconexión das zonas a ambos lados da A55. Ben, xa levábamos tempo pensando presentar esta idea. É unha demanda da veciñanza da zona que melloraría as conexións entre ambas beiras da autovía, podendo formar parte de novas rutas para pasear. Tamén podería aliviar os problemas de tráfico na zona, dando a opción a que parte do alumnado do Colexio Lar poda acceder por este camiño dende o campo da feira. Outro beneficio para o alumnado é dispoñer dunha zona verde, como é o Parque da Feira, a apenas 2 minutos para o seu uso durante o recreo, evitando que teñan que estar nas beirarrúas preto do centro. Recentemente, o Concello de Vigo anunciou 3 proxectos para reducir a ferida ocasionada pola entrada á cidade da AP9 mediante a construción de pasos elevados por enriba desta vía de comunicación. Por iso é importante lembrar que Mos a ferida tamén continúa aberta, que non somos menos que Vigo e que tamén merecemos que nos axuden a reducir os danos que provocou a A55. Neste caso, na comunicación dentro das parroquias. Por iso, pedimos o voto favorable dos grupos políticos. Grazas. Gracias, Bruno. Polo BNG, Alberto. Hola, bos días. Bueno, a proposta parecenos estupenda. Como ben sabedes, Puxeiros posee un núcleo de poboación máis grande que temos en Mos. A autovía fixo que se dividirá prácticamente en 2 partes. É un pouco que decides, creo que estaría ben porque uniría o campo da feira con Portela Norte, serviría para a xente que queira andando ao centro de saúde, ao Colexio Lar, ou hasta mesmo xente que colle autobús e queda en Puxeiros, na zona de abaixo, e que o polígono do Rebullón a traballar. Por lo tanto, por a nosa parte, votaremos a favor. E xa que estamos en plan de demanda ao Ministerio de Transportes, pois bueno, esperemos que se incluya esta. Muchas gracias. Gracias. Feli. Grazas, alcaldesa. Vamos a ver. Mire, o que me parece increíble, que me parece realmente increíble, e de pura demagoxia, que traen a pleno algo para Mos, pola autovía, que non se sustenta nin técnico nin institucionalmente. Pide unha modificación puntual do Pexón municipal de Mos para facer un novo puente en Puxeiros, por riba da autovía, cando sabe que esa competencia de Fomento ou agora chamado Ministerio de Transporte e Mobilidade. Mire, en primeiro lugar, as propostas teñen que sustentarse sempre sobre unha base técnica, con solucións reais e centradas nas necesidades dos verdadeiras dos veciños e das veciñas de Mos. E sempre desde a escoita. Sempre desde a escoita. Mire, a súa iniciativa non contempla ni unha soa necesidade que os veciños dixeron aquí neste pleno, que a plataforma Defendemos dixo deste pleno, denunciando as carencias que temos na 55, na 550,
e solicitando a liberación da peaxe. E que parece increíble que non se escoiten os veciños. E agora, que pretenden vostedes con isto? Vir a este pleno por libre e traer a súa iniciativa. Realmente buscan con isto garantir a seguridade da veciñanza? Xa lle digo eu non. Porque moita a seguridade que está en xogo, moita seguridade que está en xogo. Pero mire, nos vamos a traer unha emenda. Vamos a traer unha emenda que reflexa todas as necesidades de Mos, todas as necesidades da carencia que ten polas malas reparacións e mantemento das infraestructuras. Mire, voulle pasar a ler a nosa emenda, que eu espero que vostedes o apoien, porque realmente non é unha emenda deste grupo, non, é unha emenda de todos os veciños de Mos. Falamos da plataforma Defendemos, falamos da plataforma da Nacional 550, falamos da xente que está a defender Mos e con esta alcaldesa, este grupo municipal ao lado. Mire, nos sempre desde o respeto, vou a pasar a ler esta emenda de sustitución, espero que o tempo mo permita, porque é amplia, e iso que a resumín, porque mire, resumímola, porque esta é un informe que estamos presentando semanalmente en Fomento das deficiencias, e vostedes non contemplan ni unha sola, e son coñecedores, ni unha sola. Bueno, tamén é certo que hai que dicilo todo, que vostedes votaron en contra cando a representante da plataforma viu aquí e numerou unas en pleno. Tamén é certo. Vou a pasar a ler esta emenda de sustitución, alcaldesa. Espero que o tempo mo permita. A emenda nosa de sustitución di así: o Pleno do Concello de Mos insta ao Ministerio de Transportes, Mobilidade e Sostible a resolver con axilidade e celeridade e de unha forma urxente as melloras da autovía A55 ao seu paso polo Concello de Mos para garantir a súa seguridade viaria e peonil na zona, mantendo a súa exposición, por iso nomeo aquí a Nacional 550. Primer punto, a ampliación das plataformas peonís existentes nas dúas pontes que cruzan a autovía 55 na zona urbana de Puxeiros, na parroquia de Tamega. A tratarse de infraestructuras obsoletas, con máis de 3 décadas de antigüedade, que presentan deficiencias en materia de accesibilidade de seguridade viaria, cumprindo os estándares establecidos e que resultan insuficientes para dar resposta ao incremento da poboación e do tránsito peonil na contorna, especialmente pola presencia dun centro de saúde e da futura posta en funcionamento do centro sociosanitario, polo que se insta a súa ampliación e adecuación con carácter urxente. Isto que estamos pedindo é a ampliación da zoa peonil das dúas pontes de Puxeiros. Saben que isto é totalmente viable. Acaban de facer o de Puxeiro, o de Chapela, encima da P9, xustamente a que vai para Trasmañón. Vostedes o saben. Non pedimos ningún despropósito. Punto 2. Executar actuacións inmediatas e urxentes de mellora, mantemento e seguridade na autovía A55, a seu paso polo noso Concello de Mos, mediante o seu arranxo integral, incluindo renovación do firme con asfalto antirruído e antideslizante. Aquí, así, como a adecuación dos carrís de incorporación e das vías de servicios paralelas ás necesidades de mobilidade da veciñanza. Estas actuacións, entre outras, están recollidas neste informe, volvo a insistir, que se remite desde o Concello de Mos e de forma retirada ao Ministerio de Transportes e Mobilidade Sostenible. Perdone, canto lle falta para explicar as emendas? A emenda? Nada, un minuto. Ben, pero resúmao. Resumo, vou só polos puntos grandes. Aquí hai unha serie de enumeracións. Este é o punto 3, a SEMADE está no Ministerio de Transporte e Mobilidade Sostible que con carácter urxente leve a cabo as actuacións melloras necesarias na Estrada Nacional 550 ao seu paso polo Concello de Mos, demandas que veñen sendo trasladadas de maneira reiterada pola veciñanza e o Goberno local.
E punto 4, e último, instar o Ministerio de Transportes e Mobilidade Sostible a liberar de maneira inmediata a peaxe da P9 no tramo Vigo-Porriño como medida urxente e prioritaria para descongestionar a autovía A55, mellorar a seguridade viaria e ofrecer unha alternativa real de mobilidade, evitando, ademais, a execución do proxecto altamente lesivo para o territorio como novo proxecto da nova A52 ao seu paso polo noso concello. Grazas, alcaldesa. Gracias, Feri. Ten a palabra. Perdón. Moi ben, primeiro agradecer ao BNG que este de acordo e que vexa que é sumar unha idea á melloría de Mos. A verdade é que non me esperaba esta contra do Partido Popular. Estamos falando dunha ponte onde xa no Pexón hai un proxecto similar, por iso se propón, non é unha idea banal, hai un proxecto no anexo 4 que vostede preguntaba na comisión onde estaba, e sería incluir tamén esta idea no Pexón. A idea de incluílo no Pexón foi de Pepe, que me dixo, bueno, habería que facer unha modificación. Eu só quería presentar unha idea que axude a veciñanza e que están falando, e que como expuxen, traería beneficios non só a veciñanza, senón as usuarias do colexio lar, que aí hai un problema e sempre que traemos ideas é para sumar, non para pelexar. Dime que non contempla ninguna mellora para a 55. A unión das beiras, a interconexión das zonas, vai ser unha zona onde haxa SUDRs, onde se urbanice, nun futuro, o mellor agora non é o momento, pero nun futuro sí que unha ponte peonil que mellore a seguridade e que non lle dea medo a xente, porque hai moita xente que lle dá medo esa ponte. Eu trouxen esa idea por esta xente que me reclama. Non se me ocurriu a min. Eu escuito a xente tamén traio as súas ideas. Xa se falou da A55, da A52 en febreiro, e que este non é o momento, esta non é a moción para falar de isto. E aparte, formamos parte da comisión de seguimento que hai actualmente feita e estamos escuitando e estamos intentando aportar e reclamar a quen sexa, a quen haxa que reclamar pola nosa parte, pola vosa parte, para mellorar as condicións de Mos. Non entendo por que mesturamos todo e non entendo tamén por que levanta tanto a voz se estamos expoñendo tranquilamente e me fala como non sei, como botándome bronca por non falar do outro. Xa se falou en febreiro, é que a verdade non entendo. Sí, trae unhas emendas que, bueno, estaría ben lelas porque son bastante extensas e non as esperábamos, pero a verdade é que creo que non veñen a conto, grazas, Leo, que non veñen a conto do que se está expoñendo na nosa moción. Se as dan antes, impresionante. Sí? Se as deran antes, sería impresionante. Impresionante, claro. E correcto. A ver, debería lelas un poquinho máis polo miúdo, ¿no? Pero creo que todo isto correspóndese máis ás demandas que se están facendo na Comisión de Seguimento da Nacional 550 que con unha moción onde se propón facer un paso peonil e recuperar un camiño histórico. Esa era a moción. Non empezar a pedir todo isto, que sabemos que hai que pedilo. Xa recoñecemos en febreiro que sí que é necesario mellorar as condicións das vías de alta comunicación. Tamén debido ao mal tempo e todo, empeorou todo e o aceptamos, por suposto, e estamos de acordo en que se pida, pero que non entendo por que me trae todo isto. Gracias, Bruno. Bénega. Bueno, eu un pouco sigo a línea do que hizo o portavoz do PSOE, que estamos falando simplemente dun paso peonil en Puxeiros, e o Partido Popular trae isto, nosa postura xa saben, pero creo que isto é un tema de unha moción aparte, porque ao final, o que dicen eles, ao final é un paso peonil. Están de acordo ou non están de acordo? É o único que teñen que decir. Ao final non se están de acordo, a mí non me quedou claro. Porque se é viable técnicamente, non é viable técnicamente, dixo as dúas posturas. A non sei que nos parece unha boa proposta. Puxeiro está vido pola autovía, creo que a xente dense que mover por algún lado, e isto é unha solución. Nada máis, gracias. Gracias. Creo que nadie dixo que non estuéramos de acordo, presentamos unha emenda.
No, pero nos non estamos en contra de que isto continúe. O que queremos é que se engada todo o que traemos aquí. Comprenden? Ahora yo explica Feli. Bueno, pero yo estou explicando. Ahora yo explica Feli. Por suposto, alcaldesa, grazas. O que está claro é que nos estamos de acordo. Todo o que sea viable e que sea beneficioso para nós, por suposto que vamos a estar de acordo. Se cambiamos, en vez de a emenda, poñela, emenda de sustitución, poñela de engádega, sin problema ningún, non hai problema ningún. Pero nós o que non podemos é non falar hoxe aquí das outras necesidades, porque sería faltarlle o respeto aos veciños. Iso non podemos facelo. E mire, eu vou dicir na anterior intervención, pois non pode falar de todo. Non pode falar de todo. Todos sabemos que dentro das melloras que pedimos a mellora do Costilleta, verdad? Pedimos a mellora do Costilleta. E vou dicir ao señor do grupo, o grupo BNG, que cando faga vídeos que primeiro sepa de quen é a competencia e que non lle estea dicindo que a alcaldesa ten unhas competencias cando non é. E sabe por que yo advirto? Advirto simplemente porque a mí aquí temos un problema. Meu compañero Camilo está reparando a Costilleta. Está pintando a Costilleta. Meu compañero Pepe preocupado por ese problema. Non vai a ser ahora que o estean facendo e resulta que veña Fomento a poñerlles a eles unha sanción. Mire, aquí seguro que, mire, estamos pedindo... Perdone un segundo. Vai a estar calada en algún momento vostede? Sí, vostede. Pois falar cando están os demais intervindo. Non pode estar todo pleno. Manteña un pouquiño de respeto. A mí me molesta bastante. É que non lle estou vendo, eu estaba escribindo. É que non teño ninguna intención en vela, sinceramente. Eu estou escribindo e... Bueno, eu repito, esta señora hoxe se vai a ir do pleno, repito, pero é incansable. É incansable e non escoitei disculpa, alcaldesa, disculpar, concelleiros. No, ela, pois sempre ten o as para matar o tres. E, evidentemente, eu estou aquí escribindo o que están dicindo e estou escoitándoa e molesta. E se me molesta a min que estou escribindo, imagínese a quen está intervindo. Hai un rato intervín e me molestaba tamén, porque é moi molesto cando un está intervindo e ten que concentrarse no que ten que decir, estar por detrás vostede. E iso todo o mundo se está dando conta. Lle pido, lle rogo que manteña silencio. E se quere decir algo ao seu compañero, se van fora e falan toda a mañán. Non teño ningún problema en que estén fora do pleno. Lle rogo, non hai máis advertencias. Gracias. Pois, como dicía, hai moitas necesidades. Enumerei unha da 55, son moitas que están aquí. Si a todos lle parece ben, traémola a pleno e votámola a enmienda outra vez, pero pediría que se incorporase todo hoxe. Cando falaba da 550, a min o que me parece máis... Bueno, é o tema do tablado. O tema do tablado é que é sangrante. É sangrante. Eu espero, alcaldesa, que mañán que non volva a vir o delegado de goberno a prometer iso que non está a facer. Bueno, como lle decía, señor o portavoz do grupo socialista, espero que esta iniciativa que vostede trae aquí non teña outro interés. Non teña outro interés. Espero que realmente sea o que vostede dixo, que é por interés dos veciños. Eu espero que non teña outro interés. Pero digolle unha cousa, o Concello de Mos sempre vai a estar ao lado dos intereses dos veciños. E ese ponte, se vostedes e os veciños, sobre todo, creen que precisa, por suposto, que vamos a estar aí pedindo. Pero non antes, sin pedir a ampliación da ponte, ampliación peonil das dúas pontes do Rubillón. Porque están nun estado lamentable. Gracias, Feli. Gracias, alcaldesa. Alberto. No, perdón. Bruno. Bueno, primeiro, disculpad a miña compañeira, estábamos debatendo sobre as emendas, o mellor se nos deixasen un poquinho de tempo para falalo e para debatilo. Quizáis o problema foi ese, que non tivemos tempo para falalo e me está axudando a tomar unha decisión.
non entendo o de outros intereses. Bueno, sí, se penso mal, entendo por onde vai, pero non, de verdade que non é intereses por detrás. É un camiño que me falaron de él, por onde iban os nenos de pequenos, iban ao colexio, iban por aí. De verdade que hai xente que non lle gusta pasar polas pontes. Sí que é certo, e me gusta a emenda de mellorar a parte peonil das pontes, de Generoso Domínguez e da Avenida Rebullón, e como moito introduciría esa emenda. O resto creo que se merece unha moción por sí mesma. Se o mellor nos deixasen presentar algunha emenda máis como correspondería, ou se vostedes queren presentar unha no próximo pleno, pois falaremos e debatiremos sobre iso, pero estamos mesturando cousas. Me parece que non é o momento e non vamos a aceptar as emendas, a excepción de solicitar tamén a melloría das pontes mencionadas. Polo resto, pois, creo que está todo dito. Gracias. Me podía concretar entonces se acepta a nosa emenda de adición? Dame un momentiño. Sí, se queren paramos o pleno e falen todo o que teñan que falar, non teño problema.
Vale, despois de deliberalo e de debatelo, o PP propón unha emenda de sustitución, pero nos pedimoslle que sexa de adición para poder... Sí, bueno, estou non explicando. Xa é a miña intervención, non ten quenda de intervención, simplemente lle pregunto se está de acordo na emenda que presentamos para engadir a súa. Vostede ten unha moción e simplemente lle pregunto se están de acordo en aceptar a nosa emenda de adición. É o que lle pregunto, nada máis, non ten que intervir máis. Vale, perdone. Estamos de acordo co punto 1 de todos dos 4 que presentan no punto 1. Cal é o punto 1? Ampliación das plataformas peonís existentes nos Solamente con eso. Sí, solamente con iso. Bueno, pois nada, moitas gracias. Evidentemente, pois nós non vamos a aceptar que traian unha moción a estas alturas donde se lle insta a Fomento, donde se lle fala ao Concello de Mos de unha idea para unha cousa do futuro, cando no presente estamos totalmente abandonados. E así que o BNG, que neste caso sempre estivo ao noso lado para reclamar todo o que significan as deficiencias, as non atencións, a non contestación e o maltrato concretamente do túnel, me parece increíble que estén dispostos a que hoxe se traia unha moción do Partido Socialista donde se traia unha idea para que no futuro Fomento desarrolle, se modifique o plan general, e isto é construir unha pasarela peonil dende Puxeiros do Colexio Lar hasta outro lado e non se lembre en esta moción todo o que hai por diante. Porque a mí si me preguntan que é o que me preocupa, lles digo é que isto é unha idea que me parece moi ben que vostedes teñan ideas, pero que antes das ideas hai que resolver os problemas. Os problemas da xente, porque dice que a xente llo reclama. Sabe o que me reclama a min a xente? A xente me reclama que non se faga un túnel. A xente me reclama que a defendamos, a xente me reclama que a escoitemos, a xente me reclama que se faga a obra do tablado, a xente nos reclama que se declare Travesía Urbana Nacional 550 en 2 puntos, a xente nos reclama que limpie Fomento as carreteras, a xente nos reclama que se insonoricen as zonas que nos están insonorizando. Eso nos reclama a xente por encima de todas as cousas. E vostedes se agochan debaixo do Partido Socialista de Vigo. Ahora dice que nós non somos menos que Vigo. Bienvenidos, bienvenidos, señores del Partido Socialista de Mos. Vostedes sí que son moito menos que Vigo, porque deixan que veña o alcalde de Vigo a manipulalos. Pero aquí está a alcaldesa de Mos para defender o Concello de Mos. Sí, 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 señor Duto, sí, sí, con 2 narices, sí, sí. Me enfrentei a ese señor por terra, mar e aire, vostede o sabe, e vostedes agochadiños debaixo da mesa, indo ás parroquias a presentar as bondades dun proxecto demoledor para Mos. E veñen agora aquí a intentar decirnos que non o esperaban. De verdad que non o esperaban? De verdad que non esperaban que fixéramos unha defensa a ultranza do que está por encima da mesa sin resolver? De verdad que vostedes non esperaban que truxéramos esta enmenda? De verdad que non o esperaban? Pero vostede que pensa? Que encima de todo o tempo que levamos esperando a que nos contesten, a que nos reciban, a que nos digan algo, veñen agora cunha idea que, por certo, vostede na moción é o que fala da A55, que, por certo, vostede é na moción o que fala vostede, fala da A55, vostede fala do que provocou a A55, sí, a de hai 30 anos, sí, a de Abel Caballero, sí, a de Emilio Pérez Touriño, sí, esa, a que os veciños tuveron que salir á calle, o dice aquí, a defender a Mos, como salen hoxe, pero vostede queda na casa, vostede agochadiño. Eu sigo aquí, desde o ano 7, defendendo o mesmo, o Partido Socialista daquel entón que nos quere demoler, que é o mismo que hai hoxe. E o de Mos sigue sendo o mismo, o Partido Socialista agochadiño, o daquel entón e o de hoxe. E vostede o que fala aquí, efectivamente, do que provocou a 55. Efectivamente, por iso eu lle falo da 55 que quere vir e o que quere provocar. Fala da de hai 30 anos, eu falo da de hoxe. Da de hoxe e da de hai 30 anos, porque mire, as pantallas de insonorización, o declarar unha señalización mellor, unha rodadura mellor, unha limpeza mellor, é da autovía actual, da que vostede fala. Resulta que trae unha idea, é dicir, non limpian, non señalizan, non poñen capa de rodadura, non insonorizan, non declaran travesía urbana, os peregrinos polo medio dos coches, os que van nunha silla de rodas polo medio dos coches, toda esa trifulca que temos en esa enmenda declarada e detallada ao minuto, por non falarlle, insisto, do problema do nudo de Puxeiros, por non falar do problema de Ramilo.
E eles traen aquí unha idea e dicen que non se poden mesturar cousas, por suposto. Eu si quere que aprobemos todo xunto, aprobamos. Ahora ben, para mí hai un inicio en todo isto que é a non atención. E resulta que eu ahora lle vou a mandar a Fomento unha idea. Porque como nos tratan tan ben e o importante xa está resolto, vamos a presentar unha idea. A ver se o Ministerio a estudia e o Concello de Mos modifica o plan, que é pintar unha ponte e construir unha ponte. Imagínense, póñanse en situación todo o que está pendiente por resolver. E o Partido Socialista de Mos, en lugar de sumarse a esta reivindicación, sumarse a Defende Mos, sumarse a esta petición, no, eles traen unha idea que, oye, pois que construyan unha pasarela desde o Colegio Lar hasta outra parte de Puxeiros pasando por encima da autovía. Vostedes creen que isto é de risa. E eu non quero decir que non sexa necesario, Non, eu non vou a decir que non sexa necesario. Pero que antes que eso, eu quero outras cousas. E, polo tanto, non podo aprobar unha moción donde para min o importante sea eso. No, vostedes falan moi ben cando dicen que desto xa se falou. Sí, pero vostedes votaron en contra. Vostedes votaron en contra do que trouxo aquí a plataforma. E agora queren pintar unha idea que os veciños ya piden. Pois mire, vostedes siga traballando en esa idea. Siga traballando en esa idea e eu vou a seguir traballando no importante. Que o importante non é esta idea. O importante é que o Ministerio de Fomento nos atenda e que non nos pise e que o alcalde de Vigo non nos pise e vostede agochadiño. E eu sei que non lle gusta, pero esta é a realidade, porque a súa mensaxe co túnel é a mesma que a do alcalde de Vigo. Pero resulta que a mensaxe de Mos é outra diferente. Donde está vostede? Vostede está nunha idea, pero claro, me sorprende que me diga de verdad que non contaba con esta enmenda? De verdad que cree que é a miña prioridade? De verdad que cree que esta prioridade dos veciños e veciñas de Mos? De verdad? De verdad? Non o podo creer. Por lo tanto, si queren que a idea se desenrole e a maiores poñamos por diante o que Mos necesita, votaremos a favor. Si vostedes rexeitan o que Mos necesita e queren que se pinte unha pasarela, votaremos en contra. Así que a moción tal cual está, vamos a votar en contra. Votos en contra da moción, Partido Popular, abstencións, votos a favor, Partido Socialista. É dicir, que rexeitan as enmendas que presenta o Grupo Popular, donde pide todo o que está pendiente por facer. Queda rexeitada a moción. Pasamos á seguinte moción, que é unha moción do BNG. Consta ditamen da Comisión de Urbanismo. Gustavo? Ben, a ver se conseguimos baixar un pouco o tono. Como antes a alcaldesa non me deixou intervir por alusións, vou aproveitar esta intervención para decirlle que intente aforrarse, xa que nos pide respeto a todos, intente aforrarse os calificativos persoais, polo menos a este portavoz e a calquera dos compañeros que estamos aquí, porque Fantasma era Casper. Eu son voceiro do BNG, concelleiro desta corporación, compañeiro seu, e creo que me merece un respeto, polo menos a nivel persoal. Despois, descalifica as miñas actuacións, pero a min a nivel persoal non me ten que descalificar. En canto á moción, a moción que traemos aquí é un tema recurrente, pero non porque sexa recurrente non quere dicir que non se teña que volver a traer, que é a construción dunha nova casa consistorial. Creo que a ninguén se lle escapa, non vou a ler a moción, vou a intentar explicala e intentar ser breve, e ser o máis conciliador posible, e por favor, se tedes unha emenda, presentala antes da moción, por favor. Non se nos escapa a ninguén que a Casa Consistorial é do ano 1943, que no seu día probablemente facía o seu servicio, cando tiñamos a mitad de poboación, probablemente unha cuarta parte de funcionarios, pero que na actualidade claramente é obsoleta. Calquera veciño ou veciña que teña que facer un trámite no Concello, pues probablemente ten que ir a 4 ou 5 edificios diferentes, porque urbanismo está nun edificio, urbanismo e medio ambiente está nun edificio diferente, cultura e servicios sociais está nun edificio diferente, policía local, CDL, etcétera, etcétera. E, por tanto, ni siquiera collen os traballadores que temos no Concello que traballan ali, están traballando nunhas condicións dignas. E tampouco se está recibindo a xente que vai ao Concello, é recibida nunhas condicións dignas. Outro día, sin ir máis lonxe, que estaba ali presente, había 6 persoas esperando na entrada do Concello. Non son condicións. De feito, hubo que sacar unha cadeira para unha señora maior dun dos despachos do propio Concello porque non teñen onde sentarse. Tampouco teñen onde escribir, que estaban todos ali esperando porque só hai un atril para poder escribir.
Entón non son condicións. Por non falar de que calquera persoa que teña mobilidade reducida ou dificultade para subir unhas escaleiras non pode acceder ao segundo andar porque non hai un ascensor. Entón, necesitamos unha nova casa consistorial. E isto tampouco é unha idea novidosa. No ano 2005, xa neste pleno, se debatiu e votaron a favor BNG, Partido Socialista e Partido Popular de que se construíra unha nova casa consistorial, que se iniciaran os trámites para construir unha nova casa consistorial no entorno das Pozas. E iso é unha idea que se ven mantendo ao largo do tempo. Vostedes mesmos, no plan xeral que vostedes aprobaron, ven escrito, e ven na memoria, e ven ao largo do documento, que a nova casa consistorial vai ser nas Pozas, e hai unha parcela reservada para iso, e que a partir de aí se ten que construir a cabeceira administrativa do Concello. Nos vamos un paso máis alá, porque un edificio administrativo por si solo non crea Concello. Hai exemplos de concellos por aí de que a casa consistorial está ela sola e nada máis. Por exemplo, é moi coñecido o caso de Soutomaior. Moita xente pensa que Arcade é concello propio. O núcleo urbano de Soutomaior é Arcade. E a Casa do Concello está no outro lado. Por iso, nós o que pedimos tamén é que se cree un plan director para desenvolver todo o entorno das Pozas, con vivenda pública, con edificios administrativos, para crear o centro urbano do Concello de Mos. O centro urbano non ten que ser algo de cara a galería, para quitarse fotos, ni nada polo estilo. Non é un fotocall, sino que é para centralizar servizos, para dar a mellor servizo a toda a veciñanza. Que cando ti teñas que ir a desplazarte a un edificio administrativo, pois só teña que desplazarte unha vez. Que poidas crear unha línea de transporte público urbano de que a xente teña un sitio a donde ir e non teña que desplazarse por non sei cantos sitios. Por tanto, propoñemos ya á Corporación e a este pleno a adopción dos seguintes acordos. Que o Goberno municipal inicie cantos trámites sexan necesarios para iniciar a construción dunha nova casa consistorial nas Pozas, en Petelos. A creación dunha comisión de seguimento onde estean representados todos os grupos políticos municipais para dar conta dos trámites feitos, así como para debate e posta en común dos pasos a seguir. Nós tamén creemos que isto é importante. Se se construe un edificio pensado para 100, 200, 300 anos, temos que todos participar e tratar de sacar a idea con consenso, que se cree algo feito para durar e que non, que se cambia a corporación, pois ou se quite ou se cambie, etc. etc. E por último, paralelamente que se faga un plan director para o entorno das Pozas para a creación dun futuro centro urbano do Concello de Mos, así como así o establece o Pexón de Mos, e que este plan inclúa vivenda pública. Remato, como decía, hai que crear un plan director porque non só vale con facer o proxecto de construir unha casa consistorial. Hai que ter en conta todo o entorno, como comunicamos, como vamos a crecer no futuro, etc. Por todo isto, pedimos o voto favorable de toda a corporación. Gracias, Gustavo. Pola Partido Socialista? A construción dunha nova casa consistorial é unha necesidade recoñecida dende hai moito tempo. De feito, foi no 2005, con María Jesús Escudero como alcaldesa, cando se empezou a tratar o tema. 20 anos despois, non se avanzou nada neste asunto, cousa que empeza a ser un problema. E dicimos que é un problema porque a ergonomía para os traballadores e traballadoras municipais é case nula. Xa describiu o BNG algunhas das situacións que se dan no actual edificio, como o estado de algunhas estancias, o pouco espazo de traballo, a falta de sala de espera para ser atendidas e outras cantas eivas que existen, como que o edificio de urbanismo non cumpre coa normativa urbanística de accesibilidade, unha verdadeira contradicción. A construción dun edificio que teña capacidade para reunir todos os servizos e áreas facilitaría os trámites á veciñanza, melloraría o contacto e a comunicación entre áreas e departamentos e incluso axudaría a reducir os gastos en mantemento e gasto enerxético. O lugar escollido, nas Pozas, non é o chou, responde a unha cuestión xeográfica, sendo Petelos o centro do concello, cousa que facilitaría o acceso, non antes de mellorar as infraestructuras viarias ou o servizo de transporte público. Dúas eivas que arrastra o noso concello dende hai tamén moitos anos e que parecen estar lonxe de solucionarse. As Pozas ofrece lugares de recreo que poden acabar sendo zonas verdes de alto valor paisaxístico, como é o caso do regato que pasa preto da zona reservada para a casa consistorial no Pexón, ou a cercanía ao castro de Torroso que, algún día, podría converterse nun parque arqueolóxico ao aire libre. Ademais, existen xa varios edificios de utilidade pública como o colexio, o IES, a piscina, o multiusos, a biblioteca. Sí que a zona ten todas as papeletas para converterse no centro de Mos. Hai un pequeno pro
de tardar tanto en facer o Concello, pois hoxe en día os trámites son sobre todo electrónicos, polo que se pode aforrar certo espazo adicado ao trato presencial e usalo para outras cousas, como unha sala de plenos, despachos para os concelleiros, sala de espera ou calquera outro uso. Tamén nos gustaría que este novo edificio contase cunha gran praza do Concello onde celebrar eventos como podería ser a Festa da Rosa. Nós estaremos a favor desta moción porque, aparte de que xa foi aprobada en sesión plenaria en 2005, está sempre no noso programa electoral. Grazas. Ben, moitas gracias. Bueno, pois eu, efectivamente, quería falar directamente deste asunto e non estou para nada de acordo, tratando de baixar o tono e tendo acritud cero en isto, polo ben dese futuro casco urbano, que eu creo que non hai que falar de casa consistorial. Creo que Mos pode estar nestas alturas necesitando de un lugar donde demos respostas á economía, á administración, á accesibilidade, aos servicios. Eu creo que aquí hubo intervencións donde se refiren á gran plaza, a ese gran edificio, á sala de espera, a un montón de cuestións que a xente de Mos non lle importan. A xente de Mos o que lle importa é ter un lugar pois onde haya moitos servicios e moi ben prestados, non? Entonces, bueno, pois eu vou empezar por decirlles que non me parece nada ben si queremos iniciar un camiño todos xuntos que se poida estar en unha moción pois falando do que pudo ser e non foi ou do que se fixo ben ou que se fixo mal. Desde logo que eu estou convencida e por eso pois levo aquí uns cuantos anos de que a xente avalou o noso traballo. Avalou a xestión que fixemos en materia de servicios, de urbanismo, de obras. Estou convencida de que a xente o avalou. Levamos 17 anos construindo... Que pasou? Que lle molesta? Que é o que lle molesta a vostede? Lle molesto eu, xa o sei, pero son alcaldesa, vale? Entonces, bueno, pois levamos 17 anos construindo o Mos que estou convencida que a xente quixo. Estou convencida. 17 anos transformando o Mos, inda que a oposición estuvo os 17 anos criticándonos, estou convencida de que construímos un Mos que hoxe é un territorio de oportunidades. Non é un concello de paso, como se podía decir hai décadas, nin vamos a permitir que o volva a ser. Non hai máis que pensar na moción anterior que acabamos de aprobar ou rexeitar. Así que eu estou orgullosa de levar pois preto de 18 anos escoitando os veciños, chamando á porta de todas as administracións para construir o Mos que temos hoxe, por suposto aprobando un plan xeral hai 10 anos e reinventándonos todos os días para ser cabeceira da nosa comarca, desde traer a volta ciclista hasta ter aí o 360 en marcha, hasta ter ese rebullón reconstruído e un montón de cousas máis que non vou enumerar. Pero o que lles quero decir é que estou convencida de que a maioría da xente de Mos opina o que estoulle dicindo eu aquí. Pois que construímos un Mos comunicado, un Mos humanizado, un Mos amable, un Mos fermoso, un Mos industrial, un Mos verde tamén, un Mos inversor, cabeceira e motor, un Mos cultural, un Mos tradicional e un Mos con historia. E todo eso, eu creo que a frase que mellor resume o que fixemos en estes 18 anos foi a modernización de Mos. O que é verdad é que, efectivamente, falta algo máis. Bueno, e que é o que falta para a miña forma de velo? Pois falta que ese plan general que se aprobou hai 10 anos tire, se invirta, se desenvolva e non o estamos a ver. Bien, por eso creo que en esta legislatura, eu cando iniciei a legislatura, me presentei con un programa electoral donde decía claramente que era tempo de falar da vivenda comunitaria, da vivenda en altura, da vivenda que non fose vivenda unifamiliar. Eu falaba de a vivenda pública, aí está o resultado. E cando falaba da vivenda pública, pois falaba tamén de que había moitos lugares que podían ser acolledores de vivenda pública, non? Sanguiñeda, Puxeiros, As Pozas, San Eleuterio, e eu me manteño en eso, me manteño que son lugares onde se pode albergar un futuro casco
futuros cascos, futura máis vivenda pública. O caso é que, pois eu, seguindo as instruccións do que levaba conmigo, que era un programa electoral, a parte do meu equipo, pois iniciei un proceso de reflexión. Un proceso de reflexión donde me fixen a pregunta desde o primeiro día, non? Que era como fortalecer a estrutura urbanística de Mos. Como fortalecela, por qué? Porque está sin desenvolver. O único que se desenvolveu do plan xeral foron as viviendas unifamiliares e a parte máis industrial, porque efectivamente era a demanda que a xente tiña. A xente o que nos demandaba cando aprobamos o plan inicialmente era, na súa totalidade, era máis núcleos rurales. Iso fixo que volcásemos ese plan en un concello máis rural e deixásemos un pouco de lado, pero non porque nos quixésemos, é porque a xente non lo pediu. É dicir, deixamos todas as cargas do desenvolvemento urbano de vivenda comunitaria no particular. Esta é a realidade. E eu expliquei sempre coa tranquilidade que estou facendo hoxe, porque se de verdad creo que en algo non podemos tirarnos os trastos nin discutir máis do que se necesita é en este asunto, non? Por iso me parece moi delicado, me parece un asunto moi delicado como para traelo ahora que quedan 4 meses para terminar a legislatura e me parece, sí, efectivamente, de operatividade quedan 4 meses. Sí, no. Mire, vostede sabe que dentro dun mes empeza o verano e no verano chega outubro e quedan, realmente vostede nunca gobernou, pero eu lle digo que operativos de resolución, de tomar decisións, quedan 4 meses. Sí. Dentro de un ano estamos casi votando, no mes de xaneiro se inicia unha campaña electoral donde a xente perfectamente sabe que xa non importa o que se diga aquí, xa non importa, porque cada un está no seu papel, no seu programa e evidentemente isto empeza a ser un pouco eso, por eso o traen agora, porque non o trouxeron no ano 23. Entonces, eu con todo o cariño e con ánimo de intentar facer as cousas o mellor posible, pois creo que efectivamente esta corporación non pode pois tomar decisións que vai a executar a corporación que vai a vir. Porque ningún dos que estamos aquí sabemos se vamos a estar dentro duns meses. Non o sabemos. Podo non estar eu aquí, pode estar o señor do Partido Socialista, o señor do BNG, pode haber outras persoas diferentes que non están aquí, e me parece que, pois, intentando ser o máis respetuosa posible, e habéndolle dito que levo 17 anos traballando, e que en esta legislatura me tomei esta molestia que lle sigo contando, que por que o plan xeral non puxo en marcha un solo nas Pozas, en Puxeiros, en Sanguiñeda? Bueno, pois porque efectivamente pois as condicións nas que aprobamos o plan xeral foron as que os veciños quixeron, pero non son os ingredientes ideales para que hoxe vexamos unha realidade de vivenda comunitaria. Eu creo que esa pregunta de como fortalecer a estrutura urbanística de Mos, que me fago desde o ano 23, unha vez que, pois bueno, creo que temos un Mos xa bastante modernizado e agora temos que ir en sí a ir conformando núcleos urbanos, isto non é a primeira vez que mo escoitan en este pleno. Bueno, pois isto tamén é parte delo. Unha casa consistorial, parte delo, non é o máis importante, é parte delo, parte da estrutura urbana. Afecta, como decía, a todos os ámbitos. Queremos fixar poboación, queremos dar mellores servicios, ter mellor accesibilidade e ter unha mellor vida económica e administrativa, non? Eu, querido señor Barcia, pois non me estou reindo, A verdade é que vostede sempre se ríe moitísimo e isto é moi serio, Si, isto é moi serio. Eu lle digo que é normal que vostede queira explicar o seu proxecto. Vostede ten claro o seu proxecto, a cidadanía, pois o valorará. E eu respeto o seu proxecto. Eu lle insisto en que este é tempo de comprometernos a que este traballo que vostede pide que se faga aquí, que se empurre e que se poña en marcha unha nova casa consistorial, que é o que ven pedindo en esta moción, pois creo que este papel é o que debemos comprometernos nós e vostedes a que sea o primeiro que fagamos na vindeira legislatura, non agora que está a piques de terminar.
o que lle quería decir tamén, vostede se preguntou en algún momento por que As Pozas non tuvo atractivo suficiente? Porque non solamente a casa consistorial, é que a casa consistorial pode ser o fruto de, pero a casa hai que empezala polo chan, non polo tellado. Algo acaba de decir vostede na súa exposición e que non é colocar un concello, non? Decía, non é colocar un edificio administrativo e que xa teñamos un casco urbano, efectivamente é facer un plan director, estou de acordo. É pensar en que ingredientes hai que traer para que veña por si sola a vida en ese lugar e a casa consistorial despois, non? E eu creo que o desenvolvemento desa zona das Pozas ven marcada precisamente por esa avenida que está no plan general desde Puxeiros hasta Sanguiñeda, unha avenida de 30 metros que se facía como? Precisamente, pois, promovida polo desarrollo do chan, que non se produciu. Non se produciu, pois, efectivamente, porque, bueno, pois, entre outras cousas, a situación económica é a que é, e porque nos deixamos o 100% desta responsabilidade nos particulares. Bien, que pretendo eu con este discurso que lles estou dando? Pois é un exercicio de sinceridade, de que a mí se me preguntan hoxe, alcaldesa, vostede está convencida de que o Concello este nas Pozas, en Puxeiros, en Sanguiñeda? Pois evidentemente hai un plan xeral que o pintou nas Pozas, non? E eu o respeto, pero creo que o que máis me preocupa en este momento pois é efectivamente ter un diagnóstico de que necesitamos facer ese plan director, o mellor, para que nós teñamos unha estrutura urbanística fuerte en Puxeiros, en Sanguiñeda, que está medio creado, que o consolidemos e que se cree o das Pozas, sí, efectivamente. Pero non é casa consistorial nas Pozas, é o que mos necesita, que igual que escoitamos durante moitos anos que por encima de todo era o saneamento. Si nós no seu momento volcamos un préstamo que estaba xerando intereses e que non se gastaba, é dicir, o goberno bipartito pediu un préstamo bancario para comprar uns terreos que nin siquiera negociou, que nin siquiera testou, que nin siquiera avanzou, cando a xente o que pedía a gritos era o saneamento. E eu foi o primeiro que fixen. Dar resposta do importante, do necesario, como falábamos antes na moción. Que é o máis necesario con Fomento? É a idea esa brillante que se lle ocurriu ao Partido Socialista, que é unha boa idea, pero é a máis importante? Non. A máis importante é a que Fomento nos escoite. E isto foi o que pasou cando eu cheguei á alcaldía, que non podía ser que estuéramos endebedando o Concello para facer un novo edificio, para comprar uns terrenos, cando non tiñamos rede de saneamento máis que no 20% das vivendas. Esa é a realidade. E iso foi o que eu fixen, e con ese sentido común estoulles falando agora. Agora sí que é tempo, porque fixemos o importante. Agora é tempo de decir, o plan xeral non foi suficiente aprobalo, é que non tira. Polo tanto, que ocorre? Pois que deixamos o 100% do desenvolvemento, os particulares non teñen ningún incentivo para sacar adiante As Pozas, Puxeiros, Sanguiñeda, non teñen ningún incentivo. E, polo tanto, o que hai un desequilibrio. É evidente que o plan xeral ten 10 anos, sí. Pois eu hoxe teño que decir, hai un desequilibrio, efectivamente, porque non hai comparación das instruccións que había en aquel momento as de hoxe e os costes que habían en aquel momento os de hoxe. Hai unha cuestión que todos saben, que os costes de urbanización superan as plusvalías que se xeneran, por lo tanto non hai interés. Por eso, que actuación pode garantir a viabilidade? Que é o que eu me pregunto todos os días. E é no que estou eu traballando desde hai un par de anos, man con man, co Concelleiro de Urbanismo, tamén un pouco co Concelleiro de Obras, pero sobre todo con un equipo que hemos traído a estudiar con nós e a poder definir un sistema de actuación. E é o que estamos traballando. E tendremos un diagnóstico, porque isto non se empeza agora. Este estudio que eu estou facendo, pois hai un par de anos que eu estou facendo e tendremos un diagnóstico e o que lle adianto xa é que hai que darlle máis peso á iniciativa pública porque senón non vai. É dicir, que o Concello ten que ser o que tire destos chans, o que se poña ao frente destos chans, o que sea o eixe promotor destos chans, porque senón non vai.
Estamos estudiando o plan xeral, como lles digo, detectando os problemas que fai que non se desarrolle e estamos a facer ese diagnóstico que é a viabilidade económica que dá por final cargas de urbanización que non se soportan por parte dos particulares e que, polo tanto, cambia por completo o panorama que tiñamos. Así que o que queremos é darlle un impulso a toda esta parte urbana que queremos crear e o Concello poñerse por diante. As Pozas, como lles decía, pois ten un problema de accesibilidade e é o primeiro que temos que resolver. Non é a casa consistorial, é a accesibilidade. E a accesibilidade, tal e como está no plan xeral, hoxe é imposible. Non quero repetirme, pero pois a vía que está pintada que lle dá accesibilidade ás Pozas e é o que fai posible que se desarrolle un casco e en un futuro que veña unha casa consistorial, pois é inviable. Por qué? Porque tal e como está no plan, a teñen que desenvolver os particulares. Estas notas que traio aquí, que eu non son experta en urbanismo, para iso hai outras persoas, pero son sensible. Son unha alcaldesa sensible. O levo sendo desde o primeiro día que estou aquí e así como creo que toca estar en este traballo, tamén creo que toca en este momento non tomar ningunha decisión e seguir estudiando ese plan director e ese diagnóstico que necesitamos. Por lo tanto, pois, como podemos facer para reactivar o desenvolvemento do plan das Pozas, de Puxeiros e de Sanguiñeda? Pois son ámbitos moi estratégicos que hai que desenvolvelos e eu creo, ademais, que os veciños deben falar tamén. Eu digo claramente. Eu creo que sería bo pois que incluso os propios veciños digan que pensan de todo isto. Vostede me contestará, está no plan xeral? Sí, pero un plan xeral lle estou admitindo que lle deu resposta á xente en aquel momento. A prioridade era a vivenda rural unifamiliar e hoxe creo que hai que xirar un pouco a prioridade. Os núcleos están moi ben que crezan, pero hai que crecer en comunidade, hai que crecer en urbano. E, efectivamente, as Pozas pode ser un futuro casco con ese vial que hai que desenvolver e xa vendrá a casa consistorial, pero tamén pode ser Puxeiros, pero tamén pode ser Sanguiñeda. E iso no que lle estou. E lle digo, isto é un debate que se pode iniciar con esta moción que vostede trae, pero creo profundamente que isto non é un oportunismo político para traer ahora aquí, porque, insisto, que non queda nada de legislatura. Cando termine o Brán, que o Brán empeza pasado mañán, cando termine o Brán e cheguemos en outubro, aquí cada un está posicionado na súa carreira electoral, porque é así, pero non é malo, non é malo, é así. Pero tamén eu son consciente de que non é tempo de que agora votemos nada, porque o que estamos a facer, pois ao final é, pois a ver, quen é o que sale aquí máis beneficioso? Que presenta a moción, que lle contesta a alcaldesa? Mire, eu teño aquí unha emenda que lle rogaría que votemos a favor, entre todos, e votemos unánimemente. E lle digo, a cuestión formulada nesta moción, a construción dunha nova casa consistorial, é a configuración de un futuro urbano, de un futuro casco urbano, a casa e o futuro casco. E é, sin dúbida, dun enorme calado estratégico para o presente e para o futuro do noso Concello. Precisamente por esa relevancia, sorprende que o BNG decida impulsar esta iniciativa neste momento concreto, a menos de un ano das eleccións municipais, nun contexto claramente marcado polos tempos electorais. Esta circunstancia pon de manifesto un evidente oportunismo político, intentando forzar agora un debate de gran trascendencia que require xusto o contrario, serenidade e planificación e altura de miras. Estamos ante unha decisión que condicionará o desenvolvemento urbanístico, económico e institucional de Mos durante décadas, e que non pode nin debe ser utilizada como ferramenta de confrontación política nin como elemento de posicionamento electoral. Iniciar neste momento os trámites de un proxecto desta magnitude cunha corporación que se atopa na fase final do seu mandato suporía, ademais, comprometer a súa continuidade e dificultar a súa execución e trasladar á seguinte corporación decisións que non tiveron a oportunidade de definir desde a súa legitimidade democrática. O máis responsable
e tamén o máis respetuoso coa veciñanza de Mos, é que sexan os propios veciños e veciñas quen co seu voto nas próximas eleccións municipais determinen que proxecto de concello queren e quen deben ser os encargados de liderar unha actuación desta importancia. O Grupo Municipal do Partido Popular quere deixar claro que esta non é unha cuestión menor, nin secundaria, sino todo o contrario. Por iso asumimos o compromiso firme de que unha vez constituída a nova corporación municipal se porán en marcha de maneira inmediata todos os mecanismos necesarios para abordar este debate co rigor técnico, a planificación axeitada e a participación política que merece. Todo isto co obxectivo de garantir que a decisión final sexa a mellor posible para os veciños e veciñas de Mos e que poida ser desenvolvida por unha corporación estable con capacidade real para levala a cabo de principio a fin. A proposta de acordo que lle queremos traer é sustituir os acordos da súa moción polos seguintes: pospoñer o inicio de calquera actuación relativa á construción dunha casa consistorial e desenvolvemento dun futuro centro urbano ata a constitución da nova corporación municipal tras a celebración das vindeiras eleccións municipais. E polo segundo, comprometerse a que unha vez constituída a dita corporación se inicien de forma inmediata os traballos necesarios para a análise, planificación e eventual desenvolvemento desta actuación, garantindo a participación de todos os grupos políticos municipais e o rigor técnico na toma de decisións. Bueno, esta é a miña proposta e iniciamos un segundo turno de intervencións. Ten a palabra o BNG. A ver, con todo o respeto, vou dicir, é moi difícil manter un debate cando vostede usa media hora. Eu teño 3 minutos para contestar a todo o que dixo. Pois utilice o tempo que queira. Vale, agradezo yo, pero que, a ver, que... E despois, díxeno antes, se van a presentar enmendas, igual que vostedes non lo piden a nós, se vai a comisión informativa, senón que non vayan as mocións a comisión informativa, porque vostedes non dixeron nada na comisión informativa. E nos presentaron a emenda, que primeiro leo un alegato, despois a emenda, que teremos que estudiar. Entón, tena por escrito, non é en boche, por que non la deron? Este tipo de procedimentos non son respetuosos cos compañeiros. Deberíamos de intentar ser respetuosos uns cos outros. Senón que non vayan as mocións a comisión. A ver, un montón de cuestións. A ver, non me pode dicir que non podemos iniciar os trámites porque comprometemos a seguinte corporación a facer a casa consistorial e nunha moción exixirlle a seguinte corporación que inicie os trámites. Iso para nós non ten sentido. Vostede falou de que a xente non lle interesa unha nova casa consistorial. Nós o que percibimos e o que falamos coa xente, coas asociacións de veciños, é que sí queren unha nova casa consistorial. Iso impide que teñan outras necesidades? Pois non, evidentemente, os sumidoiros, a recollida do lixo, os viais, o mantemento das estradas, tamén lle interesa. É dicir, que non son cousas incompatibles. Eu digo en serio que outro día había 6, 7 persoas esperando ali e non é digno para a veciñanza nesas condicións. Non é digno para a veciñanza. Entón, eu creo que a xente o nota e o percibe. A propia casa consistorial actual non ten bons accesos, non é accesible para a xente. Despois, en canto á vivenda pública, que tamén comentou, bueno, aquí facer unha aclaración que vostede antes dixo que nós votamos en contra da vivenda pública en San Eleuterio, pídolle que rectifique porque nós non votamos en contra disso. A vivenda pública, efectivamente, priorizouse a vivenda unifamiliar sobre a vivenda en altura. Quizá foi un erro, pero bueno, como dixo vostede, a xente é o que estaba reclamando nese momento. Estamos falando de cando se iniciaron os trámites do PSON aproximadamente 12, 13 anos. Neste momento, o tema da vivenda, de feito, vostedes saben, moitísima xente que ten solares edificables non edifica porque é incapaz. Entón, que se está solicitando moita vivenda en altura, precios asequibles, en alugueiro, e iso que temos que intentar promocionar agora. E esta é unha boa oportunidade. Vostede fala de que é injusto, que non debemos de actuar agora, e insinuou varias veces que isto é electoralista. Todo o contrario. A ver, se os 3 grupos que estamos aquí presentes, a un ano e un mes das eleccións,
Estamos todos de acordo de que se inicien os trámites da Casa Consistorial, iso non quer decir que o aprobemos hoxe e se construa mañán. Isto é un proceso longo. Por iso pedimos a creación dunha comisión de seguimento onde se vaya tratando dicindo e artellando por onde pode ir. Evidentemente sin comprometer a seguinte corporación, pero tamén é certo que as corporacións novas heredan deberes e haberes. É dicir, nós temos a toda a legitimidade de vostedes, e vostede como alcaldesa, ata que entre en funcións, que se non me equivoco é un mes antes das eleccións, ou nas propias eleccións. Vostede entra en funcións cando se celebran as eleccións municipais, porque a toma de posesión é un mes despois. Ata aí ten toda a legitimidade. É certo que é de agradecer que teña en conta a corporacións seguintes que non comprometer, pero creo que isto estamos todos de acordo, que é un beneficio para toda a veciñanza. Entón, eu creo que non é xusto. Despois vostede fala de como queren facer o urbanismo do Concello. Precisamente por iso pedimos que se faga un centro urbano, cos servicios, porque, aínda que se desenvolven zonas como Puxeiros, zonas como Sanguiñeda ou outras zonas que crean vostedes que se teñen que desenvolver, o urbanismo do século XXI non é o urbanismo do século XX. É dicir, como podemos facer para que a xente utilice menos o vehículo privado e máis os vehículos colectivos? Unha, centralizando servicios e facendo tamén que a xente que viva en certas zonas non teña que utilice o menos posible o vehículo privado e poida utilizar o vehículo colectivo. E para iso ten que desplazarse a algún sitio con sentido. E normalmente a xente nos desplazamos para facer compras e para facer trámites. Por iso é importante crear ese núcleo. Vostede di que as pozas non ten atractivo e que o vial teñen que desenvolver os particulares. Home, para que unha zona se desenvolva, primeiro hai que construir o vial. E despois se desenvolve. Se nunca se fai primeiro o vial, ese vial que une Puxeiros coas pozas, vial de alta capacidade, pois esa zona vai ter pouco atractivo, evidentemente. Habrá que desenvolvelo. E desenvolvelo cun plan, cun proxecto. Por iso falamos do plan director. O plan director ten que ser amplo. Non é un plan director de un ano. Construímos a casa consistorial, está, non. Probablemente sea casa consistorial, vivenda pública, ao mellor unha futura praza de abastos, quizáis unha nova biblioteca, calquer edificio, calquer cuestión que podamos interpretar. E despois, moitas veces non se desenvolve, a iniciativa privada non desenvolve, porque vostede dice, non hai atractivo, que a veces o atractivo hai que crealo. Ninguna empresa privada vai desenvolver vivenda en altura nas pozas, porque non hai servizos que dar ali. O sea, entón, non xera ese atractivo. E despois empeñase en que isto, a ver, o Pexón non foi unha seta que saliu por aí, é unha proposta que foi do goberno e vostedes decidiron como era. E truxose a pleno e aprobouse. Nós votamos en contra por varias cuestións, non polo tema das pozas, senón por outras cuestións que non veñan ao caso, pero que a xente coñece. Vostedes decidiron que foran as pozas. Nós estamos de acordo, BNG, o PSOE está de acordo. Levémolo adiante, levan 17 anos gobernando e nunca se levou a iniciativa. Nalgún momento teremos que empezar. Vostede di, deixemos ya a vindeira corporación. Bueno, a mellor a vindeira corporación dice que ten outra prioridade. Ou non. Entón que estamos 40 anos sin desenvolver. Eu creo que temos que tomar a iniciativa e olvidémonos do tema de proxecto político, propaganda. Non. Isto é unha iniciativa que creo que todos podemos asumir e todas. Pois empecemos. Se vostede prefire que o inicio real sexa a bandeira corporación, perfecto, pero iniciemos os trámites. Creemos a comisión, fagamos un plan director, chamemos as portas da administración, da Xunta, da Deputación, do Goberno do Estado, que axudas nos poden dar, como queremos construir, iniciamos un concurso público para facer un proxecto, por exemplo. Retomamos o proxecto anterior que había de hai 18 anos, que foi aprobado, un arquitecto valenciano. Retomámolo, actualizámolo. Podemos xa iniciar todos eses trámites. Se vostedes que consideran que ten que ser o pistoletazo de dicir vamos a empezar a construíla para a próxima mandato, non temos problema. Pero nós o que lle pedimos é que se inicien xa os trámites. De que iniciemos ese camiño xa. Que estamos os tres de acordo. E por iso lle pedimos que voten a favor. Claro, non lle podo aceptar a emenda porque vai en contra precisamente do que estamos dicindo agora. Entón, nós o que lle estamos pedindo non é fagamos nós a Casa Consistorial xa nun ano, non ten sentido, é iniciar os trámites para que se faga ese proceso, que vai ser un proceso de 3-4 anos mínimo, en caso de que vaya todo ben. Iso somos conscientes, non?
Porque xa só os trámites pode dicilo Pepe. Xa de facer proxecto e tal, cantos meses leva iso? Pois pedimos que fagamos iso, perdón pola extensión. Gracias. Bruno? É certo que a zona das Pozas precisa de melloras en infraestructuras viarias, eso xa o dixemos nós no noso relatorio, ou un servicio de transportes público, mas creemos que a creación dun centro urbano pode ir por outra vía, pero a necesidade segue estando, a necesidade da Casa Consistorial segue estando. A moción propón empezar, é case o mesmo aceptalo agora para ir estudando e ir gañando tempo que esperar a seguinte legislatura a comenzar a estudalo. Entendo a argumentación, pero creo que se pode votar esta moción e estar a favor e empezar os trámites, ou empezar a ver ou empezar a ver os informes que se están facendo, técnicos e urbanísticos, para ir vendo que camiño seguir. E tamén dicir que existen axudas para este tipo de construccións, polo que non deixaría de lado a inversión noutros servizos, como o saneamento que vostede estuvo dicindo. Polo resto, nós seguiremos a favor. Vale, gracias. Bueno, eu creo que os que nos están oindo se dan conta que todos decimos o mismo. Todos decimos o mismo. Vostedes os dous me dixeron que é certo que debemos deixar isto para a seguinte corporación e da que hora se inicie. Bueno, eu creo que é certo isto, efectivamente. É dicir, o que estamos a intentar hoxe é vostede aprobar unha moción donde pois quera iniciar unha mesa técnica donde se fale de como facemos o proxecto, se o facemos dunha maneira, da outra. Non, mire, váyase moito máis atrás. Efectivamente, isto é unha cuestión que vai a levar tempo, pero hai que empezar no principio. E no principio é onde estou agora. Que non estou agora, estou desde hai un par de anos. Eu o que sí, pois o que lle propoño, pois é que si queren este traballo que estou facendo con Pepe, que estamos tratando de ter un diagnóstico de como poder reactivar o desenvolvemento do plan general de todas as zonas urbanas. Créanme que non se aferren a cando dicen a xente que digo eu que a xente non lle interesa a Casa Consistorial. Eu non dixen eso. Digo que non son os seus principales problemas, é dicir, todo a vez non se pode, sabe, Gustavo, porque todo o que se leva construído ten un importe económico que sería inviable ou unha cousa ou a outra. É imposible haber destinado todos os fondos que se priorizaron unha serie de cousas que non vou a repetir e a vez poñer en marcha un proxecto dunha casa consistorial. É imposible, creo que o mellor exemplo foi cando lle dixen había un préstamo que eu decidín destinalo a outra cousa. É que non hai para todo. Entón eu estou profundamente satisfeita, de verdad, no que se fixo hasta ahora. Mire, aquí na contorna non hai ningún concello que teña as nosas carreteras, as humanizacións e o saneamento. Non o hai. Créame que non o hai. Efectivamente, o ideal que sería ter eso e a maiores ter construída unha casa consistorial, un casco urbano, pero eso sería o ideal. E eu non quero renunciar a telo máis adiante. Non pudo ser hasta ahora porque non era posible. Pero sí que agora, pois é o tempo de empezar a pensar. Bueno, pois efectivamente, a vivenda pública hai que seguila facendo. Eu creo que pode haber vivenda pública en máis lugares que en San Eleuterio. E eu xa llo dixen tamén. E estamos a falar dunha rede de urbanismo, non é? Vostede fai unha moción centralizada na Casa Consistorial. Se refiere ao proxecto da Casa Consistorial e a meter esa presión a eso que eu de verdad creo que eso ven despois. E o que ven primeiro é o que lle estaba dicindo, reactivar o desenvolvemento do plan. Que actuacións temos que facer como concello antes de encargar un proxecto? Que actuacións temos que facer para que se desenvolva o plan? O vial. O vial, por que non se fixo o vial? Pois porque o vial se diseñou en que o fixeran as edificacións existentes que se iban a construir. Deixamos o 100% desta responsabilidade dos particulares. E isto non se fixo, ni se fará. Entonces, pois temos que, primeiro de todo, irnos a fase cero, é dicir, despois de 10 anos, un plan que se aprobou que valía en aquel momento, para min hoxe creo que necesita ese estudio que eu estou a facer e que a mí non me importa pois que ese diagnóstico máis claro de todas as posibles zonas a desenvolver como cascos urbanos en Mos e que serán todas necesarias,
Unha non quita a outra, é dicir, se miran Puxeiros e Sanguiñeda, oye, é que estamos casi obligados, porque xa hai unha media estrutura, en consolidala e aumentala. E as pozas hai que partir de cero, e está no plan general, pero todas son necesarias, sobre todo as que xa están medio encamiñadas, porque mire, é que Porriño é evidente que vai acabar crecendo hacia Sanguiñeda, pero nos queremos seguir sendo Sanguiñeda e ter o soporte para dar resposta a esos porriñeses que tendrán que acabar comprando unha vivenda en Mos. E o mismo lle podría decir de Vigo, si desenvolvemos Puxeiros. E despois, pois, hai que ter en conta que no plan xeral pois está debuxado as pozas. Entonces, como podemos garantir a viabilidade? Que temos que facer? Isto é máis complicado do que parece. Por eso me parece que hoxe non é tempo de votar esa moción como está. E dígolle sin acritud, é que non é un tema para tratar agora de que blindemos e aprobemos e votemos. Non, eu creo que se cando vostede fala dese plan director, non é nin siquiera un plan director. Primeiro temos que ter un diagnóstico, que é o que estou traballando, e non teño problema en uns meses pois en ter unha xuntanza do que estamos a traballar, Pepe. De ter unha xuntanza cos portavoces e explicarlle ese diagnóstico que nos está a traballar Xavier Rivas, non? Non teño ningún problema, porque creo que é bo que o coñezan. Non me estou inventando nada, nin estou saindo do paso. Estoulles falando do fruto do traballo de hai 2 anos. E despois vendrá, cando teñamos encima da mesa todos os papeles de accesibilidade, de servicios, de vía económica, administrativa, de que lleven mellor a xente, isto outro vendrá, pois decidir. E seguramente non nos toque os que estamos aquí. Non nos toque. Seguramente estén algúns e outros non. E con todo o respeto, yo digo, non empecemos mal este asunto. Vostede ten todo o dereito do mundo de facer a súa explicación e facer a súa... Ese é o seu... O sea, ten unha explicación que trae aquí e vostede a explica aos veciños, é que é lóxico. É lóxico. Bueno, cada un, desde as súas filas, fai o que considera. Eu lles pido que acepten esta petición que lles fago. E se non queren aceptar tal cual o que eu traigo e o que vostede presenta, pois fagamos un acuerdo de que hoxe nos comprometemos a que en uns meses poidamos ter unha xuntanza para poder falar precisamente destos mecanismos que están por desenvolver para estabilizar os cascos urbanos de Mos posibles e estudiar. E insisto, para non manosear demasiado este debate, pois que é un debate que os veciños tamén terán dereito a poder, vamos, en algún momento, pois pensei que hasta se podría facer pois unha votación popular, que a xente diga que lle parece, e o que queremos todos é acertar o máximo posible. De verdad, créame que eso. Por eso, mire, non hai tempo de debate, cada un dixo o que quixo e sígano dicindo, porque isto non é para facer unha pelota política, de pa aquí, pa lá, eu creo que non. Gustavo. Sí, eu para concluir, creo que está ben exposto por ambas partes. Primeiro de todo, a ver, non concordamos con vostede ou con vostedes no que pretenden de que isto se adíe posteriormente, que primeiro hai que desenvolver outras cuestións do plan xeral, etc. A Casa Consistorial está dentro do plan xeral, é dicir, se desenvolvemos a Casa Consistorial, estamos desenvolvendo o plan xeral. Por tanto, nós non compartimos esa premisa súa. Despois, todo o que engade a máis é que non é contradictorio co que se presenta aquí. Non é contradictorio. Vostedes presentan unha idea e que isto que o inicie ou que o grosso leve á seguinte corporación, nos entendemos que xa se pode iniciar agora. Porque, ao final, os 3 grupos estamos de acordo. Estamos de acordo. Nos entendemos que queda un ano de mandato e que, home, que se pode traballar moito nun ano de mandato. Non lle vamos a aceptar a emenda. O que sí que lle aceptamos é a invitación a esa reunión. Esa reunión que teñen, pois sí que estaríamos encantados de que se nos explique devagar nunha comisión ou onde determinen como está evolucionando o plan xeral ou que idea teñen para seguir evolucionando o plan xeral, futuras modificacións, etc. Iso agradeceríamos de que nos invitasen, aínda que esta moción non saíse adiante coa súa emenda. E conclúo. Nós entendemos que a Casa Consistorial é unha necesidade.
A xente é consciente, evidentemente, ti se a unha persoa lle dices ti que prefires, comer ou unha casa consistorial? Home, primeiro vai dicir comer, pero que non se trata de elegir entre unha cousa boa e outra cousa boa, se trata de que queremos todo o bo, e todo o que poidamos iniciar agora e darlle mellor servizo á cidadanía é positivo. E por iso presentamos esta emenda, fora de debate político, de debate partidista, que probablemente os 3 grupos, 4, os que se presenten a mesma idea de crear unha nova casa consistorial. Por tanto, a necesidade está. Entón, iniciemos xa os trámites, non esperemos máis, levamos anos de atraso, estamos no século XXI e temos que entrar para darlle un bo servizo á cidadanía, para que os empregados públicos teñan uns lugares decentes e condicións de traballar, centralización de servizos, evolucionemos, todo isto vai ser beneficioso para o noso Concello e, por tanto, por iso pedimos o voto a favor. Xa tengo vídeo, pero eso non é do que se trata, comprende? Aquí hai dúas opcións. Ter o vídeo, sí, pero mire, eu lle tendo a man, lle estou explicando con total sinceridade o antes, o presente e o futuro do que penso, e vostede, pois ao final o que busca é o vídeo. E por iso o que busca é que o Partido Popular vote en contra. E vostede o que busca é, pois, si vostede o que busca é a oportunidade política, é dicir, a alcaldesa está en contra de que a casa consistorial sean as Pozas. Mentira, este é o meu vídeo, mentira. Eu non estou en contra de nada deso. Estoulle pedindo sentido común. E sentido común esta legislatura está finiquitada e isto o único que pode ter aquí é oportunismo político, campaña electoral e vou a ver como vendo o meu relato. Eso é o que vostede acaba de facer en este último minuto. Moi ben, pois eu non lle vou a contribuir nin ao seu vídeo, nin ao seu relato, nin a ningunha gilipollez das que poida haber dito en este momento que non ten ningún sentido. Mire, isto é moi serio. Eu non digo ningunha gilipollez, Bueno, pois Miriam. discúlpeme. A ver, é que xa está, a ver, o debate político está ben, e a gresca é admisible, pero gilipolleces, vostede tampouco dice gilipollez. Moi ben, pois mire, eu lle pido disculpas porque non teño ningún problema en pedir disculpas, igual que ningún de vostedes me as pediu a min despois de interrumpirme toda a mañán, pero eu llas pido, pois disculpe, isto non é ninguna gilipollez, non, nin o que digo eu, nin o que dice vostede. O que é, na súa parte, é un oportunismo político. Porque senón vostede, se realmente o que quixera é tratar de involucrar a alcaldesa e ir todos da man e ter o consenso e que o Partido Popular votase a favor, vostede hoxe decía, pois, bueno, igual que me está dicindo, sí, acepto esa xuntanza. Entonces é que non hai máis que falar. Vostede está aceptando unha xuntanza que lle estou convidando para falar do diagnóstico que podemos ter do noso plan general como desenvolvelo. Se acepta eso, é que non hai nada máis que falar, porque sabe que o que lle estou dicindo é sentido común. Pero o que lle interesa ao final, evidentemente, pois é sacar a rentabilidade política e manosear todo isto. E iso é moi malo para a xente de Mos, para o futuro da casa consistorial e para todos. Dígolle de verdad que é moi malo. E entonces, se vostede o que busca é o vídeo, pois, e non quere saber de que lle tenda a man, pois o vídeo xa lle digo, a alcaldesa de Mos non vai a aceptar que vostede diga o que pretende cando acabe este pleno. O Partido Popular non quere a casa consistorial das Pozas. A alcaldesa está en contra deso. Mentira. Eso é mentira. A alcaldesa lle está pedindo, Gustavo, sentido común. A legislatura rematou dentro duns meses. Non condicionemos os que van a vir. O que sí é tempo de que sigamos facendo todos xuntos ese diagnóstico de por que o plan xeral non se desenvolve, que ten que facer o Concello antes de encargar ningún proxecto e que ten que facer o Concello para que os chans sean atractivos, para que os promotores invistan en Mos, para que se faga un vial que realmente dé salida a esas Pozas ou a Puxeiros ou a Sanguiñeda. Pois iso é no que estou eu. E, polo tanto, lle convido a que vostede acepte tenderlle a man. Se non está de acordo, pois evidentemente nos términos que vostede presenta a moción non é tempo de que esta corporación vote algo que incluso os propios veciños deben poder falar e deben manifestarse e deben decidir o que queren do futuro de Mos. Moitas gracias. Procedemos á votación. Votos en contra da moción. Partido Popular. Abstencións. Votos a favor. Partido Socialista. Queda rexeitada. Pasamos agora a rogos e preguntas. Ten a palabra o Partido Socialista. Bueno, non sei se se ten dado conta, pero todo o que se leva a pleno que non sea o que a vostedes lle gusta, a oposición está sempre en contra. Porque calquer proposta de que poda traer a oposición
Se non lle aceptamos as súas emendas ou as súas cousas, Cal é a pregunta? é que Cal é o somos rogo? moi malos. Bueno, quería rogarlle respeto por os socialistas de Mos, porque os socialistas de Mos temos criterio propio. E defendemos a Mos, non estamos defendendo a Vigo. E estamos a favor de todas as demandas que se lle poidan facer ao Ministerio para arreglos e melloras tanto na Nacional 550 como O debate rematou. Cal é o rogo? Termíneo, por favor. o rogo é que nos respete porque temos criterio. Non Moi ben, estamos moitas facendo gracias. yo ben a nadie. Moi ben, pois eu lle agradezco ese rogo que me fai e lle devolvo o rogo e lle rogo que respete os veciños de Mos e que os defenda, porque é a súa obligación que é concelleira. Máis preguntas, máis rogos? Estou defendendo os veciños Por de favor, máis preguntas, máis rogos? Queríamos continuar preguntando, bueno, tamén preguntándolle a concelleira de Educación que con motivo de unha entrevista que fixo vostede na cadena SER, como concelleira de Educación do Concello de Mos, deixou ben claro o comezo e o final da entrevista que o centro de referencia en educación no Concello de Mos é o Colexio Lar. Queremos que como concelleira de Educación Pública, que é o que ten que defender vostede, que polo menos pois rectifique ou cambie esas palabras, por favor. Ten a palabra a concelleira. Sí. E o que deixei claro é que o centro de referencia de ciclos e de FP é o Colexio Lar. E volvo a repetirlo porque é o único que hai no Concello de Mos. E son concelleira de Educación de pública, privada e concertada. Educación en xeral. Estou orgullosa de toda a educación que temos no noso Concello. Pero, repito, o único centro que temos de referencia tanto en ciclos como en FP é o Colexio Lar, que teño a sorte de que colabore co Concello de Mos para promocionar o futuro dos nosos adolescentes e xóvenes. Gracias, Julia. Como concelleira ten que Perdone, facer que a educación pública tamén perdone, de FP en Mos. Perdone, o respeto que están pedindo, o primeiro é vostedes respeten o turno de intervencións. Levan toda a mañán facendo o que lles dá a gana. Entonces, cando ela lle contesta, terminou. Cal é o terceiro rogo? Bruno. Sí, disculpade que sigamos co Colexio Lar. Bueno, preguntamos en comisións isto e non houve contestación. A ver se agora nos poden contestar se hai algún tipo de contrato ou licencia para que podan usar a vía pública por un novo negocio de envío de paquetería ali colocado. Non hai nada solicitado, estamos en riba dese expediente. Moi ben. BNG? Está solicitado a Diputación e ao Concello. Está contestado. Gustavo. Ben, se non me trabuco o pleno pasado, falamos de que se está facendo unha electrolinera en Peinadora e non tiña cartel de licencia, sigue sin ter o cartel de licencia, cando é algo perceptivo. Entendo que ten a licencia en correcto, pois entón non entendemos por que non ten o cartel de licencia. Pois se exixirá a súa colocación, pero licencia ten, como xa dixemos no pleno anterior. Ben, o pleno pasado a alcaldesa retirou da orde do día o tema do inventario de bens inmobles do Concello de Mos sen dar ningún tipo de explicación, pese a reiteradas peticións que lle fixemos de que explicara o motivo. Preguntamos aos concelleiros do goberno, tampouco sabían o motivo e nos referiron a que lle preguntáramos a vostede. Entón, neste pleno, como tampouco ven o asunto, lle preguntamos a vostede por que se retirou da orde do día a aprobación inicial do inventario de bens inmobles do Concello de Mos. Porque considerei que tiña que verse algunha cuestión que non estaba acertada. Máis preguntas? Ben, última cuestión. A ver, vostedes presumen de ser do goberno da transparencia, neste pleno presumiu outra vez do goberno da transparencia. Temos dúcias de peticións de documentación e información sen atender. Algúnha delas vai para os 2 anos. Algúnha delas vai para os 2 anos. Cousas tan extravagantes como o acceso a un expediente. Cousas tan extravagantes como esas. Contestacións ás preguntas da comisión pasada, que espero que a concelleira en algún momento se digne a contestarnos, etcétera, etcétera. Solicitamos por enésima vez ao goberno que cumpla a lei.
que cumpla a lei, que nos dé acceso á información, que a veces é darlle a un botón, ou senón habiliten aos funcionarios e funcionarias a que nos den acceso aos expedientes, que a veces é só pedir acceso a un expediente, porque supoño que nada teñen que ocultar. Entón, reiteramos esa petición ao Goberno de que nos dé a información que lle solicitamos nun tempo razonable. Moi ben, pois moitas gracias, Gustavo. E nada, levantamos a sesión entonces. Moi bo día e moitas gracias.